Hola, hola, que tal? Probando, creo que isto sona ben. Que tal? Unha semana despois vimos xogar as partidas da final do primeiro torneo rianxeiro de Fortnite. O primeiro de, espero que sexan moitos torneos ou actividades colectivas, ahora que nos coñecemos todos un pouco máis. E nada, se estuveste seguindo o que se publicou na web e no Instagram, se vedes que imos ter uns cuartos de finais nun mapa de Zone Wars, que imita o Desert Zone Wars, pero por tríos. Grupo A, Grupo B. No grupo A van estar os Platanitos, os Nubes, Evil Dragon e Free Fire, que son os que dos primeiros equipos de dous dos grupos da fase de clasificación. E no grupo B estarán os Catalegos, el Trío Boot, a Santa Compaña e CTGZ Pro. Vamos, iso sí, xogar as primeiras partidas, as 4, e xa cando se acabe, tras unha pausiña breve, xogamos as seguintes, porque hai moita xente que ten compromisos a partir das 7, vamos a intentar acabar antes, vale? Van ser 10 partidas neste mapa de Desert Zone Wars, por tríos, é un mapa tamén de creativo, feito por min, creo que todos tuvestes a oportunidade de probalo, e se non pudeste desvelo no vídeo, tamén nun vídeo da miña canle. Os dos primeiros de cada grupo enfrontaránse no mesmo escenario nas semifinais, e os dous que gañen esa semifinal, os dous primeiros que queden, enfrentaránse na final. Todas elas a 10 partidas nese mapa Zone Wars, e os que máis puntos teñen, os que máis vitorias teñen, son os que pasan. Que o segundo equipo teñen os dous máis vitorias, pois facemos unha morte súbita. Quedan só esos dous equipos, enfrentas unha vez, e o que gañe nesa ronda pasa, vale? Solo se o segundo e o terceiro clasificados teñen as mesmas vitorias. Pois nada, son menos 5, vamos a esperar un pouquiño a ir chamando. Xa vou empezar a chamar rápido porque creo que está todo o mundo, e para non perder moito tempo. Só recordaron os patrocinadores Rod, Ramón Escartubío Instalacións, tenor electrodomésticos, e xacolibro.com, que donaron estas 3 figuriñas que serán o segundo premio. Recordade que o primeiro premio será o 3 tarxetas de 15 euros, vale? Que poderedes recibir pois para a plataforma que queirades. Incluso había xente que me decía que as quería pois para facer compras no Valorant. Pois non pasa, que para comprar no Valorant non hai problema ningún. Sí que, igual que fixemos un sorteo da última vez entre os equipos que quedaron eliminados, que sorteamos un pase de batalla que lle tocou a Happy Manu, que por fin xa pode disfrutar del. Ademais, hoxe, hasta hoxe non puiden, pero bueno, hoxe levou ese pase de batalla, co cal, como pasado mañá cambia a temporada, pois xa vai ter aí de regalo os 1.500 euros que dá todos os niveis que tiña completados este pase de batalla, e empezará o seguinte pase de batalla tamén, o sea que ao final casi son 2 pases de batalla por un, non? Parabéns, Happy Manu. Gústame o nome de Happy Manu, que estila alegría e felicidade. Ben, e hoxe vamos facer outro sorteo, pero este sorteo, a ver se son capaz de facelo ben, vámoslo facer entre toda a xente que nos vexa polo Twitch e que comente no chat a palabra participo, vale? Unha vez sola, non fai falta poñer 20.000 veces participo, unha vez sola chega, vale? Entón, todos os que comentedes, recordareno varias veces entre partida e partida, todos os que comentedes no Twitch participaredes no sorteo dun chaveiro do Fortnite, vale? Un Funko chaveiro do Fortnite. Bueno, pois dito isto, vamos a empezar a chamar a xente dos primeiros equipos, que son os Platanitos. Chamamos a Hasdali, que é o capitán, el xa se encarga de chamar o resto. Os Nubis, chamamos a Mikel Resuance, que é o capitán. Evil Dragon, que é, se non me equivoco, Link Carvachales. Aquí está. Hola. Perfecto. E Free Fire, que é Face Cleo, o Face Cleo, que aquí está tamén. Perfecto. Que pasa? Para que me invitas? A ver, que estamos entrando xa en directo, así que idevos unindo, invitando o resto dos equipos, por favor. Silenciando, porque sois moi mal falados. Se me creció. No, rápido, silencia.
Hola. Ei! Prefiro silenciar a xente, de verdade. Hola. Hola. Hola, hola. Hola. Recordade poñer as skins Ah, non, xa estuvamos con eles, No, super mal, Titi, bloqueas a la gente. Tan falta. Sí. ben, bueno, isto xa vai ter certo nivel. Platanitos, Nubis, Evil Dragon e Free Fire. Isto vai ter bastante nivel. Recordade, de rondas, os dos equipos que teñen máis victorias clasificanse para a semifinal. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e comigo 13. Son as 4 en punto, así que estamos cas skins ben colocadas, sí, se non me equivoco, Platanitos van ca futbolista, Nubis van cos skins noob, Evil Dragon van con Jules e Free Fire van con Midas. Por favor, dade ya listo. Recordade nada máis entrar, cambiarvos o equipo que vos corresponde, equipo 1 Platanitos, equipo 2 Nubis, equipo 3 Evil Dragon, equipo 4 Free Fire, e por favor poñedevos na vosa plataforma, despois de cambiarvos de equipo, poñedevos na plataforma que leva o vosso número, porque así, digamos que sacamos unha foto de... A ver, vamos a poñer por aquí, aí está... Perfecto. Alpha Hawk, espera por favor a que acaben estos partidos, vale. Estaba comprobando que si o sonido non vai a ser. Vale. Recordade, cambiadevos de equipo e metedevos na vosa plataforma para facer pois unha foto, por dicirlo así, non? Teñen os vosos nomes, están etiquetados. Recordade, Desert, Team Desert, chamolle este mapa. Metades os tres en cada un destes 4 puntos. Un aquí, outro ali, outro ali. Empezades con armas verdes, pero tedes pois armas bastante típicas, as desta temporada incluídas. Perfecto, vamos a ver, aquí temos o Team Platanitos, nos que están Jerai, Anxo e Hastari. Team os Nubis, nos que están Mikel Resuba 11, Abel 6599, e creo que temos un cambio porque en vez de Rossi, que por ahora non podía, entrou Diego. Recordade que está permitido cambiar un componente cando hai un problema de axenda. É normal, hai xente que ten compromisos. Seguinte equipo Evil Dragon, temos a Link Carvaxales, a Lucas 23910 e a Ibel Barro. Perfecto. E por último, o Team Free Fire, nos que están Facepleo, Coco Chombo 10 e URX Remolacho. Moi ben, pois, se estades listos, bailade, porque... Ai, tengo que cambiar de equipo, perdón. Equipo 50, que eu son observador. Recordade que vou por aí, andar por aí, transformado nunha pelotiña. Aí está. Platanitos, estades listos, bailade. Team Nubis, estades listos, bailade. Perfecto. Evil Dragon, listos. Free Fire, listos. Ostras, que me olvidei de expulsarvos do equipo, perdón. Vamos a... Son as 4 en punto polo reloj da igrexa. Moi boa referencia. Creo que vai un pouco atrasadiño, pero bueno, non pasa nada. Perfecto. E faltame... Aí está. Pois, se non me equivoco, xa estades recompoñendo os vosos equipos, certo? A ver... Reorganizádevos. Vamos quitar o letreiro
lateral e máis a miña cámara. Non fai falta que me vexades, para nada. Moi ben. Ui, onde vai o ten os nubis? Onde se foron o tindo os nubis? Aí abaixo. Están todos, sí, non? Sí. Están todos. Por que se están matando? Pero que pasa aquí? Que pasa aquí? Que pasou aquí? Non vos matedes, por favor. Entonces, en serio, se está desmatando. Vamos alá, empezamos a partida. 3, 2, 1. Empeza a primeira ronda dos cuartos de finais. A ver se todo vai ben, a ver se o mapa non me traiciona. Vemos se están aquí os equipos. Efectivamente, aquí temos os nubis. Aquí temos non sei o nome, Free Fire. Aquí temos os platanitos. E aquí temos os que faltan, Evil Dragon. Pois vamos alá, a quen seguimos? A quen queredes que siga? Comentade, a quen queredes que siga? Vamos a Kunskos, que creo que poden ser favoritos. Bueno, a verdad que pode ganar calquera, pero vamos a seguir a este equipo. Non vou decir o nome. Vedes o que está pasando, non quero dar tampouco moitas pistas, en el que isto leva 30 segundos de retraso. Quero que vexades vos mesmos o que está pasando. Non quero dar demasiadas pistas. Non quero dar demasiadas pistas do que está pasando. Pero aquí xa empeza a haber moito movimento. Atención que están as armas desta temporada. Por eso está esa bola que a mí recordo moito do Quake. Que recordo moito do Quake. Esa bola gorda que había no Quake 2. E no Doom. No Doom tamén había unha arma parecida a esa. E parece que aquí empezaron a agresión rápido. Non sei que está facendo outro equipo. Si, aquí hai outro equipo que tamén está aproveitando a conxuntura para atacar. Son os platanitos que aproveitan que os Free Fire atacaron moi rápido os nubis. E os platanitos aproveitan a situación. Pero isto non acabou. Non sei realmente quen sobreviviu aínda. Unha boliña desas que me acaba de dar a min. Non pasa nada. Vemos un nubi abatido. Outro nubi por arriba. Isto está platanitos por aquí. Os platanitos teñen moito potasio, son moi bo. Sabedes que para os venenos o potasio é moi bo. Pero bueno, por si acaso non vos envenenedes, non vale comer un plátano e despois envenenedes. Non aguanta. Ben, e mentras tanto temos aquí, lonxe de toda a batalla, ainda que por aquí se arrima ahora alguén, temos lonxe de toda a batalla o Evil Dragon, pero queda por aquí algún Free Fire solo e despistado. Non sei se está os compañeros, non sei se quedou el solo. A verdade non sei moi ben o que pasaba nas mortes, pero a acción é frenética. Aquí hai frentes abertos en todas as batallas, moi ben situados no centro os non me acordo os nomes ainda, os Evil Dragon, os platanitos acercándoselle, os tres platanitos acercándose a onde están os Evil Dragon, pero cuidado porque os Evil Dragon se iba totalmente arriba, un Evil Dragon abatido. Non sei se ainda queda un Free Fire, creo que sí. Efectivamente, por aquí abaixo ten pinta de haber un Free Fire, por eso atacan aquí. Non sei se quedou algún Evil Dragon. Voume pasar a modo subjetivo porque a partida está acabando. Vale, estamos vendo a un dos Evil Dragon. O capitán do equipo, Link Carvachales. Vemos que un compañero seu está batido. Teñen os tres platanitos a por él. Non me gustaría nada ver os tres platanitos vindo por min. Uf, que situación tan estresante. Moitos. Ainda que ten que quedar alguén. Ten que quedar alguén porque non acabou ainda a partida. Iso significa que ainda queda por aí alguén. Vemos aquí efectivamente, vemos ao capitán dos platanitos Astari atacando aquí, creo que un nubi. Non estou moi seguro, pero creo que un nubi.
a tormenta en riba de todos. Bueno, ben saltado para escapar da tormenta. Hai varios elementos que permiten movimento rápido, como colchonetas, lanzadores, saltadores, bueno, no sé cómo se llaman, estoy inventando los nombres casi. Creo que era un nubio que vimos ahí, sí, creo que sí. Ahí. Están os platanitos, efectivamente, a batir. Ah, pois non era un nubio, non, era un Free Fire. Era un Free Fire. O que quedaba aí, vino así de pasada, non. Primeiro punto para os platanitos. Nada, son de rondas. Vamos ca segunda. Poden pasar moitas cousas aínda. Recordemos que os Free Fire empezaron atacando... Ui, que pasou aquí? Non me podo transformar. Por que non me podo transformar? Non pasa nada, bueno, pois entón pásame xa o modo subxetivo porque non podo, por algún motivo, transformarme. Bueno, pois vamos a ver que nos depara a sorte, a que equipo vamos a seguir. Mira que xa me falla o mapa. Vale, estamos seguindo de novo o capitán dos platanitos. Hasta ali tamén podemos ver o que está facendo o capitán dos Evil Dragon. Por ahora están sendo precavidos, mantendo posición. Non sabemos se hai un ataque rápido como antes. Vemos que os nubis volven a estar aquí looteando material, cando realmente hai bastante material. Non sei. Estánse facendo fortes aquí na súa posición. Son os tres equipos que podemos ver. Non podo ver o que fan os Free Fire. Podemos ver a tres capitáns, pero non o dos Free Fire. Podemos ver o capitán dos platanitos, o capitán dos Evil Dragon e o capitán dos nubis. Non podo ver a máis. Vamos a ver que fan os que ganaron a ronda anterior, os platanitos neste caso. Ahora está todo o mundo un pouco máis precavido, non? Parece que hai medo a aventurarse moito. Un disparo fortuito por aí. Ben, os platanitos están collendo unha posición dentro da tormenta. Os dragons tamén. E os nubis saliron por fin da súa cova. E xa progresaron hasta a beira da tormenta. Oímos disparos, non sei quen disparaba por aí. Aí están subindo. Vale, acaban de utilizar unha desas granadas que detectan xente. Temos a Railgun en acción. Os dragons están raileando, acabo de inventar un verbo, a alguén por aí. Recuperando pedra, vedes que o material se recupera moi rapidamente. Es decir, non vai haber problemas de material, hai 500 de cada e aparte podes rapidamente cun par de picos lootear. Parece que os dragons están atacando os platanitos. Están sendo detectados os Evil Dragon. Os nubis andan por aí ajochados, os platanitos tamén fixeron unha posición forte. Parece que os que están máis expostos agora mesmo, porque non podo ver os Free Fire, son os dragons. Un acaba de se transformar en fume. Ven a tormenta, péchase, ahora están sendo todos moi precavidos, creo que ainda non morreu ninguén. Unha grieta, os dragons polo aire. Non sei se iso vou malo, depende da xente. Se hai moita xente abaixo, supoño que están ocupados os de abaixo como para disparar para arriba. Isto en momentos máis tardíos da partida pode ser moi perigoso, pero vemos que a acción é frenética en todo momento. Oi, acaban de batir a un dos, se non me equivoco, un dos dragons.
me parece que a 2. Atención que se acaba de encontrar con Free Fire. Van a batir, sí, a outro dos Dragons. Os platanitos tamén co Free Fire. Cuidado que a Tormenta acaba de tumbar a Tormenta o Capitán Castarri. Un dos nubis tamén acosado por a Tormenta. E atención que a Tormenta vai se pechar xa de todo. A Tormenta vai se pechar de todo. De hecho non hai moito que facer. Efectivamente, os Free Fire acaban de tumbar os nubis, pareceme que están todos xa fora. E agora sí que podemos ver o que fan os Free Fire. Teñen debaixo algún platanito, pero son 3 Free Fire contra, creo que polo menos, 2 platanitos, non sei se será un stop. Acaban, acaban de os Free Fire de tumbar o último dos platanitos. E temos un punto para os platanitos e un punto para os Free Fire. Está a cousa moi quente, como o lume. Vamos ver se ahora me podo transformar, ainda que me temo que no. Pois no, fallo de mapa, non podo transformarme, solo a primeira partida, non pasa nada. Gústame o modo subxetivo. Vamos ver como progresan por aquí. Podo voar, podo voar. Vamos ver rapidamente como progresan por aquí. Eu teño armas, pero non vou disparar, non vou usar mal. Vale, nubis por aquí, perdón, Dragons por aquí xa están lanzando en lanzadeira, atención, están collendo posición os nubis e vanse ao centro, vanse a facer fortes no centro. Non sei se boa idea ou non, porque os platanitos xa están mallando neles. Os platanitos están mallando neles, pero atención porque os platanitos están progresando a outra posición. A posición de... detectando, no, parece que no, simplemente están avanzando sin que os detecten, empezan a reilazos, parece que os nubis iban a chover por todos lados, dá a impresión de que os nubis van a chover por todos lados por situarse no centro. Vexo ali que están os Dragons tamén avanzando lentamente construindo, que están aquí os Free Fire. E pregunto eu, están en riba dos nubis? Ou os nubis quedaron encerrados, os que progresaron antes eran estes? Ás veces confundo a skin de lonxe. Pois os que progresaron deberon ser os Free Fire, pensei que foran os nubis. Vale, seguirán os nubis na súa cova como antes. Vale, aquí hai unha chea de deteccións, hai granadas, hai de todo, hai un splash por aí perdido. Atención, porque aquí temos, efectivamente, temos aquí os nubis, sí que estaban os nubis debaixo dos Free Fire. Os nubis van a polos platanitos, pero teñen detrás en riba os Free Fire, non sei se os viron. Ao mesmo tempo, parece que progresa máis cómodamente se meterse en líos de novo son os Evil Dragon, que se están afastando de todos os fregados cantos hai. Siguen os Free Fire aquí chegan os Evil Dragon por aquí, cuidado. Os nubis, os Evil Dragon desde baixo, é curioso porque están os nubis debaixo dos Free Fire, entre os dous están acosando, pois neste caso, os Evil Dragon. Os platanitos, non sei se queda algún por aí. Pero os Dragons están sendo algo acosados. Queda algún platanito por alá, quedan os nubis aquí nesta casa, están facendo fortes. Vou pasar a visión subjetiva. Non será porque igual me confunden a mí con xogador e fastidia moito. Vamos, estamos vendo xa os Dragons comandos. Parece que sempre vou poder ver os Dragons, os nubis e os platanitos. A que non podo ver son os Free Fire. Bueno, vamos seguir agora os Dragons un poquinho, porque están sendo acosados por moitas direccións. Ten alguén detrás, ten un platanito detrás. Efectivamente, un platanito detrás nunca é boa idea. Que mal sonou eso. Ben, estamos vendo agora o capitán dos platanitos precisamente. Están tomando situación no cubo. Acaba de abatir a dous nubis. Acaba de abatir o capitán dos platanitos. Acaba de abatir a dous nubis. E os nubis eliminados tamén desta ronda.
temos visión dos platanitos, solo podo ver un platanito, solo podo ver o capitán dos platanitos, non podo ver a ninguén máis. E supoño, se as contas non me fallan, que queda os Free Fire, non sei cantos, porque hai un platanito abatido. Entón quedan polo menos, o sea, dos platanitos e polo menos un Free Fire, senón acabaría a partida. A tormenta móvese moi rápido agora, xa non estamos para coñas, hai que correr porque senón quedas fora dela. Son máis rápidos que a tormenta, pero a tormenta é moi rápida. Sí, e as muros que ten cortas polo medio non son todos teus. Entón, non é doado avanzar, pero a tormenta ahora párase e vaise pechar a tormenta de todo outra vez. Vaise pechar toda a tormenta e temos arriba os Free Fire acosando desde arriba os platanitos que están abaixo. E vaise pechar a tormenta. Cando se pecha a tormenta aquí pode gañar calquera. Eu diría que máis peixes ten, ou sorbetes, ou curas en xeral. Uf, me gustaría estar na situación dos platanitos aí atrapados na tormenta con dificultades para sair, pero poden dar unha sorpresa como esta, que é gañarlles a situación antes de morrer. Van a intentar, non foron capaces, se ganaron de volta a segunda os Free Fire. Segunda victoria para os Free Fire, unha para os platanitos. Vamos alá. Cuarta ronda, se non me equivoco. Temos aquí os nubis. Sairán da súa merligueira hoxe. Si, non, si. Non sabemos. Temos aquí os Free Fire, a ver que fan desta partida. Sempre son moi activos. Aquí os platanitos tamén se están movendo. E os... Ui, non sei onde van esta xente. Ui, ahora son os Dragons, se non me equivoco, os primeiros que... Non, son os nubis. Foron os primeiros que se moveron para o centro, pero atención que tamén están os Free Fire. Temos os nubis e os Free Fire no medio do mapa, ganando altura. Ganando altura. Un nubi polos aires. No, un Free Fire polos aires. Os nubis de baixo outra vez. Volvemos a ter un pouco de antes. Free Fire arriba de todo no medio. Nubis xusto de baixo. É unha forma en certo modo de estar protegidos. E acaban de batir un platanito. Os Free Fire acaban de liquidar a Anxo 1725. Os Free Fire, creo, acaban de batir e volveron a ganar a partida. Siguen acosando agora os Dragons. E os Dragons sempre se ven, para estar escapando dos líos, sempre acaban metidos neles. Vale, os Free Fire controlando aquí o centro do mapa, acosando, supoño que os nubis, que son os que subiron por aquí. Os nubis aquí tomaron posición no campanario. Creo que acaban de... Pois si, acaban de eliminar a Diego 777, que xoga no sitio de Cross. Ahora está todo moi quieto. Vexo aquí un platanito. Sí, temos aquí un platanito ajochadiño. Outro platanito que acaba de levar unha leche aquí. Asomou a cabeza e levou. Están os Free Fire a tres alturas controlando o centro. Ninguén lles dispara. Están os Free Fire á vista como que di, e ninguén lles dispara porque están controlando a dos platanitos por aquí. E os Civil Dragon que non se atreven tampouco moito a asomar, porque no momento que alguén asoma que se levan un snipazo ou algo. É impresionante os Free Fire como están controlando a partir da situación, a pesar de estar no medio de todo, que debería ser un dos sitios máis complicados. Os Free Fire pouco a pouco construen, vanse movendo lentamente, mantendo a situación, tendo aquí controlados os platanitos e os... E onde están os platanitos? Vou pasar a modo subxetivo porque non vexo os platanitos. Non sei onde se meteron. Os nubis non sei se siguen ali ou non, non teño ni idea.
Vale, temos de novo os dragons. Temos efectivamente andan os nubes por aquí. Non están onde eu pensaba. En algún momento saliron de ali. Ou saliron ou non sei se non, creo que máis ben foron os de Free Fire que construíron hacia fora. Atención que aí queda algún platanito. E os nubes e os platanitos están se enfrentando entre eles. A ver que sai de aquí. Quedan dous nubes, se non me equivoco. Ui, platanitos, nubes, aquí hai de todo. Está todo mesturado aquí. Aí veñen os dragons. Atención que veñen os dragons. Temos dous platanitos, perdón, dous nubes, un dragon. Non sei se algún... Foi unha granada, acaba de liquidar a dos nubes. Non sei que pasou a Leo. Un Lucas eliminado, Mikel Rasu eliminado. Vale, un dos nubes acaba de liquidar a dous. Vaya, Mallera e acaba de meter Hastardi a dos. E mentras tanto, que fan os Free Fire? Supoño que están tranquilamente alá arriba. No, ainda queda polo menos un dragón. Dame moita rabia non poder ver que fan os Free Fire, porque están tendo unha estrategia moi boa. Aparte, o sea, son boss, son moi boss. Eu creo que un dos equipos favoritos, xunto tamén cos platanitos. Pero ahora mismo están levando ventaxa os Free Fire. Fechase a tormenta. De novo vamos ver quen leva a ventaxa. Cuidado porque aquí hai sorbetes de vida, pero hai que sobrevivir a un platanito. Hai que sobrevivir a un platanito e non sempre doado. No, 2, 3 de vida, 4 de vida, 0 de vida. Ui, ¿qué está pasando aquí? ¿Qué está pasando aquí? Si esto acaba así, creo que ganan os platanitos. Ah, pois non. Temos aínda, claro, Free Fire, aquí nos pode ver. Temos máis Free Fire, temos máis platanitos. Aquí nos pode ver, están todos na tormenta xa. Perdeu o platanito, borrou o platanito e o Free Fire leva ao seguinte punto. Dame moita rabia non poder ver que fan os Free Fire. Terceiro punto para os Free Fire, 3-1. 3 puntos os Free Fire, 1 punto os platanitos. Xa que non podo ver os Free Fire ao final, vou ver o principio, polo menos. Aquí os están. Moi ben, rapaces. Estamos indo a cousa moi ben. Con ese Midas dourado. Tengo que dicir, non me o conto, pero tengo que dicir que Midas é unha das skins que menos me gusta de toda a historia de Fortnite. Pero eso son manías miñas. Acabo de mirar para min amenazadoramente dos Free Fire. Sinto que non me poden transformar en bola. Sinto moito. Ben, os Free Fire avanzan lentamente. Agora non se lanzaron en lanzadeira nada parecido. Vale, os Free Fire xa colleron o centro do mapa. Outra vez. O que pasa é que a tormenta vai seguir desviar un pouco, pero non pasa nada. Ah, non, son eu que estou desviado da tormenta, nada. A tormenta pechase no alrededor do centro. A tormenta varía, non sempre se pecha alrededor do centro, pode se pechar aleatoriamente, ás veces desplázase moito, ás veces pouco, sempre un mínimo. Ben, temos aquí un railazo aos platanitos, están, supoño que os nubes, se non me equivoco, efectivamente son os... Non eran os nubes, eran os dragons os que estaban intentando railear os platanitos. Os Free Fire tranquilamente no medio. Non vexo que fan os nubes. Railgun, esta ten que servir dos nubes, non pode ser de outro, creo. Eso creo, vou intentar non asustalo moito e mirar quen é. Efectivamente, eran os nubes, e acaba de se cargar a parede que a rail, creo. Unha boa forma de quedar o descoberto. Bueno, aí está, están intentando tirar un Free Fire, pero dudo moito que vai a cometer o erro de non ter previsto unha caída. Ben, atención que avanzan os dragons hacia os nubes, ou simplemente fuxen dos platanitos, non sei moi ben. Siguen a railazos os nubes, os Free Fire que os atacan desde o aire.
Vale, Free Fire manteñen a altura. Máis que ninguén, están separados pero mantendo a altura, co cal parece que controlan ben a situación. Teñen caendo railazos desde abaixo. Alguén que intenta subir enseguida se encontra con Free Fire cortándolle a subida. Unha dinamita, dúas dinamitas, tres dinamitas. Cuidado con esto, cuidado con esto, cuidado con esto, cuidado con esto. No, parece que as dinamitas non mataron a ninguén, se non veríamoslo no marcador, pero menudos. Non sei a que están acosando, poden ser os nubis, poden ser os dragons. Creo que vou pasar xa a subxetivo porque o único que vexo desde arriba os Free Fire, non vexo que fan o resto. O que pasa que agora vou perder contacto cos Free Fire, nunca podo observar o que fan. Vexo un platanito que se move, vexo aquí os nubis, a beira da tormenta tamén. Creo que están os tres aínda. E os platanitos creo que os tres primeiros que invitei foron precisamente ao capitán dos platanitos. Oi! Hasta de cabeza de sacar vida, hasta de cabeza de sacar 100 de vida, unha lapa. E eso pasou aquí factura porque o liquidou un dos Free Fire. Creo que os tres primeiros equipos que invito son os que, as tres primeiras persoas que invito entran no meu grupo cando estamos na sala, son os tres que vou poder ver durante a partida, os que vou poder observar como se fora o meu equipo, a pesar de que no mapa poño que se poden observar os xogadores que ven o que acaba de meter. Mikel Resúa, pero tarde porque os Free Fire volven a ganar a súa cuarta partida. Atención porque, bueno, os Free Fire casi teñen o pase conseguido, pero isto acaba de rondas. Se alguén consigue unha victoria máis, que non sexan os Free Fire, podría poñerse empatados cos platanitos e terían que ir a desempate. Entón, ollo que isto é máis complicado do que parece. Os platanitos, se queren estar cómodos, deberían ganar polo menos unha ronda máis. Parece agora mesmo que os Free Fire dominan sen problema. Temos aquí os dragons. Temos aquí os nubis. Intentando... Aí está, acaban de detectarme a min. Acaban de detectarme a min. Temos aquí os Free Fire xa no centro outra vez e os platanitos, porque xa empezan a acosar ou intentalo os Free Fire, pero os Free Fire fanse fortes sempre no centro. Teñen moi ben collida a medida deste mapa polo que parece, porque desde o principio están no centro e ninguén pode batir con eles. Un arriba, dous ao lado, un mentras, mira, focalizan todo o lume no de arriba, mentras os outros dous miran a ver quen máis anda por aí e empezan a disparar. O que me dispara a mí. Ui. Estes nubis movéndose. Perigoso moverse con tres Free Fire no aire apuntando para ti, pero por aquí estánse enfrentando, si non me equivoco, platanitos e dragons. Esa bola, non sei se está un pouco bugueada a bola esta grande, porque facía cousas moi raras, quedaba separada. Dá a impresión de que cando chega a un sitio queda parada sen avanzar máis. Non sei se pasaba antes, se foi unha actualización rara, pero esta funciona de unha forma un pouco extraña. Atención que os Free Fire, é que os Free Fire son capaces de acosar a tres equipos ao mesmo tempo. Parece que cada un deles mira para un dos equipos e os mantén a raya para que non progresen, porque están os tres intentando progresar por abaixo sen ser capaces de sacar os Free Fire da súa posición. Atención que aquí se acerca un dragón a un Free Fire, pero o Free Fire escapa para arriba, o dragón intenta subir pero non pode, ten que progresar por máis abaixo, e que non deixan, os Free Fire non deixan que ninguén se arrime o suficiente a súa altura, non lle ganan a altura, non lle ganan a posición. Vexo un dominio moi grande dos Free Fire nesta ronda, moi grande.
E mentras tanto, os platanitos dando os nubis e os Free Fire mirando o espectáculo desde arriba. Acaba de morrer por aquí os tres nubis outra vez. Os tres nubis outra vez. Vamos a facer un respawn agora. Estamos vendo o capitán dos platanitos collendo altura. Ya arriba se un Free Fire, pode batir o Free Fire, avance un sí, non, sí. Pues no, que escapa o Free Fire, son como son como anguías. Son como anguías os Free Fire. Nintendo. Que barbaridade como xogan os Free Fire. Controlan o mapa en todo momento, parece que no, pero teñen controladísimo. Bueno, aquí hasta esta parte nunha desescalada digna do coronavirus, vamos. Vaya partida estamos vendo dos Free Fire. Ui, que tormenta máis rápida. Ui, que tormenta máis rápida que pode deixar polos pelos a Hastarly fora. Non foi o caso. Oh! Oi, que snipazo se acaba de levar. Hastarly, Free Fire consiguen a súa quinta victoria. Se isto acabara así pasarían os Free Fire platanitos, ainda que teñan solo unha victoria, pero que están Free Fire que non hai quen lle toque. Non hai quen lle toque. Como controlan a situación os Free Fire? Como controlan a posición no mapa? Como se meten no centro e desde tres alturas evitan que ninguén os tire, sigue ese rime. Bueno, é impresionante, verdade. Están dando, pois eu creo que unha lección de estrategia tal. Non sei se cambiarán de estrategia algunha vez. Non sempre van directos po centro. Ah, no, ahora acaban de chegar ao centro, alguén tocou a acampar por aquí, que tocou a acampar, os nubis acaban de coir o centro, pero aposto que os Free Fire se poñen en riba. Aposto que os Free Fire se poñen en riba. Pois os Free Fire non queren que os nubis coian o centro. Os Free Fire non queren que os nubis coian o centro, acaban de usar unha grieta, non pasa nada, vamos a replantear a situación, pero... Este é un platanito? Acaban de chegar os platanitos ao centro tamén. En serio, todos queren o centro agora? Isto pode ser unha escabechina. Pois non, xa están o Free Fire arriba, é dicir, eles tanto lles dá quen estea abaixo, tanto lles dá que intente que o centro. Eles chegan arriba, intento averiguar o que fan os platanitos, se teño certa idea, pero vai ser complicado que consigan, porque creo que eso tamén o teñen controlado os Free Fire. E volvemos a estar platanitos no centro arriba, nubis no centro de baixo. E os platanitos intentando arrimarse de alguma maneira, é complicado. E mentras tanto os dragons, pois ás veces intentando pasar desapercibido, pero ao final sempre lles caen. De feito agora acaban de botar a tormenta arriba, entón teñen que avanzar. Avanzan os platanito, outro platanito e outro platanito. Temos estes platanitos aquí localizados. Os dragons creo que siguen por abaixo. Railazo dun Free Fire, non sei se dou, parece que non. Bueno, matar non matou desde logo, non sei se dou. Railazo. Aquí temos os dragons que si hasta agora pasaron desapercibidos. Supoño que os nubis estarán en algún lugar por aquí dentro. Siguen, como non, os Free Fire no centro e arriba. Vaya pedazo de construcción. Non me extraña que acaben as partidas sempre cando se pecha o círculo, porque realmente non dá tempo a máis. Wow! Platanito voando. A ver un Free Fire, que non o sei. Ahora hai dos platanitos arriba, temos unha novedade. Hai dos platanitos que llegaron a altura os Free Fire. Non sei se iso vou malo, pero en principio parece que... Non era un platanito, era un
Ui, pero acaba de morrer no aire, xa se volven a estar os Free Fire arriba. Creo que era un Dragon, Creo que chegaron a subir 2 Dragons, pero os Free Fire encargaronse non só de sacarlos de arriba, sino ademais de evitar que houvese nada por riba deles. Ben, estamos vendo de novo o capitán dos platanitos. Acaban de liquidar o nubi que quedaba. Acaban de liquidar a un platanito. Eu solo podo ver de novo o capitán dos platanitos. Bueno, ten unha boa visión. Cuidado, 5 de vida na tormenta. Acaba de morrer un platanito na tormenta. Non creo que poda facer. Hai 2 platanitos tumbados, se non me equivoco. Un vivo, non podo cambiar de... Non podo visualizar outra persoa mentre siga con vida. Hastadri. Sexta victoria para os Free Fire. Sexta victoria para os Free Fire. Quedan 3 rondas. Realmente ainda pode pasar, menos que non pasen o Free Fire, que eso xa teño asegurado, pero dos outros equipos pode pasar calquera. Dos outros equipos pode pasar calquera. Recordo que se houbera empate na segunda posición, vale? Os 2 equipos que empaten na segunda posición enfrentaríanse nunha sola ronda, eles 2 solos, sin o resto dos equipos, vale? Digo porque se isto ocorre, o que vou facer é sair de creativo, iniciar o servidor e chamar solo os capitáns deses 2 equipos para que se enfronten nunha ronda única. Uns no equipo 1 e outros no equipo 2. A ver se podemos facer dunha forma máis ou menos rápida, a ver se non hai que chegar a eso. Progresan por aquí, moi ben, os Dragons que van a polos platanitos. Atención que os Dragons van a polos platanitos así xa, sen dar tempo a pensar. Non sei se pretenden o mellor intentar conseguir un punto, eliminalos para quitar... Claro, é que ahora a única posibilidade que teñen os Dragons de conseguir un punto sería... Acaba de ir a Cochinchina. Como di... como di Sorrilac, a Carballo. Sorrilac é un youtuber que me gusta moito como analiza os xogos porque fai un pasativo que me encanta. Sorrilac, buscade a súa calde que mola moito como analiza os xogos. Esta publicidade é gratuita, non teño nada que ver con el, non me paga nada, absolutamente nada, pero me gusta, haciendo dicir. Ben, pois parece que os Dragons se decataron de que contra os Free Fire é complicado, entón parece que intentaron ir a por os platanitos porque se xo acampa poden ganar a ronda, empatarían con eles. Tamén hai que dicir que se eliminan os platanitos, eliminan os posibles xogadores dos que sí poden hacerlle dano os Free Fire, é dicir, o mellor, non quero dar pistas, nin ideas. Pero bueno, eso demostra que non van a facer ningún tipo de alianza anti-Free Fire. Non digo que non fose válido, pero sí que sería... Vale, parece que eliminaron aquí un xogador do xogo. Vale, ao acabar esta ronda vou finalizar para que se incorpore un dos xogadores que caeron, un dos platanitos, vale? O resto non salades. Vou pasar aos obxectivos xa. Vale, estamos vendo os nubis, un nubi tumbado. Parece que os platanitos non podo ver a ningún, non sei que un deles que botou do xogo.
Vale, entón, aviso tamén os Free Fire de que para esta ronda vou reiniciar o xogo. Sei que isto chega con 30 segundos de retraso. Outra victoria máis para os Free Fire. Van 2, 4, 6, 7 8 que había, quedan 2 rondas. E atención porque vou a aviso, vou reiniciar esta vou finalizar o xogo. Non pasa nada, tranquilos todos, está todo correcto. Temos 2, 4, 6, 7 victorias para os Free Fire, unha victoria para os platanitos. Que entre agora. Cantos Free Fire hai? Temos 3, vale. Que entre o equipo que corresponde. Yeray 17, me parece. Yeray, seguimos, continuamos. Continuamos, Yeray, ¿dónde estás? ¿Estás dentro? Yeray está dentro, sí, no, sí. Está dentro Yeray. Sí, Yeray dentro, vale. Quedan 2 rondas, vamos alá. Quedan 2 rondas, vamos alá. Yeray, este es el equipo que te corresponde, ¿no? Vamos alá, 2 rondas. 2, 4, 6, 7 victorias para os Free Fire, unha victoria para os platanitos. Sí que me puedo transformar. Creo que o bug está... Para estas cousas poden pasar. Se alguén se queda o xogo, eu sinto moito, pero esa ronda queda lógicamente invalidada. Agora sí que son unha bola. Quedan 2 rondas. Non me mandedes ainda peticións de amistade, por favor, agardad un momentiño. Vale, temos os nubis no seu sitio. Os... non me acordo o nome. Os dragons, os nomes que máis me costa recordar. Os dragons tamén aquí. Veña dragons que cunha victoria podedes ainda facer algo. O mismo os nubis, cunha victoria podedes facer algo. Platanitos, non deixades perder esa victoria. Que pasou outra vez, volveu a caer Yeray 17, jova, que mal me sabe. Que mal me sabe que queda outra vez. Un dos platanitos, un dos posibles equipos. No, sí que está. O que fixo foi salir do meu equipo, vale. Non abandonou o mapa. Creo que platanitos hai 3, vou contar platanitos. Platanitos, onde estades? Un platanito. Vale, vou ver a batalla. 2 platanitos. Platanitos raileando. Free Fire no centro do mapa. Teño esta sensación de déjà vu. Vale, os nubis que parece que van a intentar sacar de unha vez os Free Fire, pero os Free Fire non se deixan. De feito, si fai falta que un Free Fire baixe para rematar a xente, o Free Fire fai, non? Hai 2 Free Fire abaixo. 2 Free Fire abaixo e un arriba. Ollo piollo. 2 Free Fire abaixo e un arriba. Atención que vai unha boliña destas guais a por un Free Fire e acaba de tirar abaixo. Non me digas que acaba de liquidar a un Free Fire de cair. E foi Hashtag, o capitán dos platanitos acaba de tirar a un Free Fire de caída. Atención que queren tirar máis. Gustoulle esa bola, pero o Free Fire construe moi ben, mantéñese moi ben esa xogada dos platanitos que tumbaron ao Free Fire. Hai máis Free Fire, que enganou o Free Fire platanito, acaba de... Estos son Free Fire platanitos, non vexo nada a través destas paredes. Son platanitos. Acaban de tumbar os platanitos ao Free Fire, é posible? É posible? É posible? Platanitos con dragóns, 2 dragóns, porque un deles creo que está tumbado. Vou pasar a subxetivo. Creo que non queda ningún Free Fire, non teño moi claro, se non podo mirar o marcador, as mensaxes de quen vai perdendo. Hashtag. Solo podemos ver a Hashtag, eso significa que o capitán dos nubis e o capitán dos dragons están fora. Entón non sei cantos quedan deles. A ver, temos aquí temos a puntuación, non temos as eliminacións que levan, así podería saber, non as eliminacións, sino as veces que foron eliminados. Bueno, fallo meu o poñer as puntuacións. E o que ten non sei, dá para moito creativo, pero hai cosas que as veces son complicadas de conseguir. Acaba de tumbar a un dos dragóns, aí ve el barro. Aquí 2 platanitos, un dragón menos, queda un dragón si non me equivoco, polo menos 2 platanitos, non sei se 3, creo que solo vexo un letreiro, co cal solo ver un platanito. E aquí está Hashtag atacando o, creo que é un dragón, sí, non, sí. Ui, disparan desde arriba, será ainda, é posible que ainda quede algún nubi.
Aí alguén acaba de levar nas cachas. Un nubi, queda un nubi, pero atención que están disparando. Dous nubis quedan. Dous nubis, donde se meteu Barry? Donde se meteu Barry? Atención que si non están, porque eu creo que non queda ningún Free Fire. Si non están o Free Fire, esta partida ganan os nubis ou os dragóns, vanse poñer con outra victoria, vanse poñer as mesmas victorias que os platanitos. Atención, porque podemos ter que ir a un desempate. Si é certo que non queda ningún Free Fire, que realmente non o sei. Habría que arreglar este marcador. Bueno, ahora non me dá tempo. Para que puxese as non as veces que eliminou alguén, sino as veces que foi eliminado. Si marcache se che mataron ou non. Tamén é certo que Fortnite podría mellorar moito a moitas cousas de creativo para poder facer isto que intento eu, que é seguir unha partida como observador de unha forma moito máis fácil. Non me deixo observar a outra xente, pero bueno, en fin, algún día que farei esta cuestión. Estáse pechando a tormenta. Sei que abaixo están os nubis. Non sei quen está arriba, non teño ni idea de se o que quedan son dragóns ou Free Fire. O que si sei é que aquí abaixo vexo bastante vida. Vexo aquí abaixo bastante vida, non sabemos a vida que teñen últimos outros. Cada disparo aquí vai ser importante. A ver, xa morreu. E aquí queda un Free Fire. Bueno, e sobreviviu. E ganou. Quen ganou? Non sei. Que? Os platanitos? Quedaba un platanito? Pois mira, non sabía. Ai, por Dios. Si non foi así, correxídeme. Eu, polo que vexo, acabo de ganar un platanito. 2, 4, 6, 7 e 2, 9. En principio, se non me equivoco, a ver, que alguén me corrixa. Ganaron os platanitos anterior? Ganaron os platanitos anterior? Porque se os platanitos ganaron anterior, entón xa temos o marcador listo. Alguén acaba de saltar polas nubes e caer. Donde? Aí. Somos Free Fire. Confirmademe, por favor, se ganaron os platanitos, porque non puiden velo. Eu creo que sí. Sí, porque quedou con 40 cartas de vida, efectivamente. Aquí ponme que ganaron os platanitos. Quedou Gerai con vida. Mentras dous dos nubis non foron capaces de atopalo, quedou Gerai con vida. E polo tanto, se os platanitos efectivamente acaban de ganar esa ronda, vou pensar que non menteu Fortnite, vamos. Vou pensar que ganaron os platanitos e polo tanto os platanitos están xa na semifinal. Iso significa que en breve, ao acabar esta ronda, teremos a seguinte eliminatoria entre os outros 4 equipos. Dame moita rabia, creo que algún dos platanitos non van poder quedar hasta a partir das 6. Creo que algún do outro equipo tampouco, pero claro, eu aí non podo facer nada. Se ten sustitutos para xogar, perfecto, senón, pois... Bueno, que vos pode pedir entón que acabe de rápido esta partida. Vamos xogar esta 10ª ronda, como están porque están nas reglas, que son 10 rondas, así que hai que xogala. Entón, permitideme entón descansar un pouco a voz nesta ronda que xa é bastante irrelevante. Vou facer un respawn e vou aproveitar para actualizar por aquí un par de cousitas, vale?
Isto xa está acabando, estáse pechando a última tormenta desta última ronda. Estamos vendo que polo menos quedan os nubis. Ui, acaban de ganar unhos nubis. Un pouco tarde, pero acaban de ganar unhos nubis, a da honra. Moi ben, pois esta primeira semifinal está lista. Pasan a cuartos de final. Pasan a semifinal Free Fire con 7 victorias e Platanitos con 2. Vamos a empezar en nada a seguinte semifinal, na que participarán no equipo 1 Catalegos, no equipo 2 o Trío Boot, no equipo 3 a Santa Compaña e no equipo 4 CT Gaceta Pro, que son os Catalegos pero a versión Pro. Catalegos teñen varios equipos. Vamos entón a un segundinho por aquí. A ver, vamos a como me costa colocar as cousas aínda, valo para pinche a vídeo. Aquí estou, ese me a min, non sei porque xa me que ver. Pero é para recordarvos a todos os que estades vendo o torneo que por Twitch que se enviades no chat do Twitch se poñedes a palabra participo e des participar nun sorteo dun chaveiro do Fortnite, vale? Valorado en 2 euros e pico. Pero bueno, vamos a jugar. Vou alá, inicio un novo creativo. E vamos coas segundas partidas. Grupo B, Catalegos, o Trío Boot, a Santa Compaña, CTGZ Pro. Acordádevos de cambiarvos o vosso equipo que vos pertence, vale? Vou empezar xa a invitar. Bueno, metime primeiro en creativo, non pasa nada. Temos entón por Catalegos a Uretada, pero me parece que non está. A ver quen temos por aquí. Blacksmith, me parece que do Catalegos Pro. Temos a Doc, que tamén é Catalegos Pro, pero temos a vamos a ver, Tryhard, nombre Tryhard non está o nombre Tryhard, no, si, está o nombre Tryhard, vou invitar, porque o capitán. Non vexo a ninguén de el Trío Boot. Outra vez, xa me pasou de outra vez, non vexo a ninguén do Trío Boot. Vale, aquí quere vir Perrico tamén, que é o terceiro. Vale, empezad a entrar no equipo, por favor. Hola Perrico, invita a teu equipo, por favor. Hola Nombre Tryhard, invita a teu equipo, por favor. Perrico, Nombre Tryhard, invitado a vosso equipo, por favor. No. Hola. Hola, Que tal? tamén aquí. Que tal, Vale, das? xa temos tamén aquí a Santa Compaña completo. Temos dos catalegos. Ui, que alguén. Vale, me parece que vai entrar un catalego novo. A ver. Este novo, non sei quen é. Quen é esta persoa? Non teño ni idea. Alguén o invitou, supoño que xogará no sitio de alguén. Vale. Vou a salir un momento creativo porque así vexo as caras da xente. Vale. Silenciar. Vale. Task, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Te dije, no sé si te dijeron que nos hemos cambiado de skin porque el chico que juega con nosotros no tiene la de Tomb Raider, ¿vale? Perfecto, no pasa nada. Vale. Tom, nosotros estamos todos. ¿Vosotros catalegos o CTGZ Pro? Nosotros somos catalegos. Catalegos, perfecto. En vez de con las grafites, ¿cómo se llama? No sé qué son. Sí, mira, de Domus CTGZ, Adoc CTGZ y Blacksmith CTGZ. Perfecto. Si no, los invito yo. Sí, no, invita a ti, por favor. Vale, yo venga. invito a un y vos invitades al resto, si no... Venga, yo los invito. Vale.
Entón, os catalegos van con esta... Ui, pero aquí hai... Ah, vale, aquí están o resto dos CTGZ. E me parece que Hola, os buenas tardes. Trioboot non aparecen. Hola, Doc. Estás emitindo en directo, Doc? Hello. No, hombre. Moi mal. ¿Quién es? Como que pasei vendo o vosso vídeo. A ver, xa me explicaredes que lle pasa a... Solo voy a decir una cosa. Que lle pasa a Blacksmith con hashtag. Que lle pasa a Blacksmith con explicar que lle pasa a hashtag. Hastadri es Dios. Bueno, sigo muteando. Vale, aquí faltan de nuevo Free Fire. Voy a dar un minuto. Perdón, Free Fire no. Perdón. El Trioboot. Voy a dar un minuto para que aparezcan. Esta puede ser unha partida dramática porque se enfrentan catalegos contra CTGZ Pro, que son do mismo núcleo. No medio están a Santa Compaña. Vamos a iniciar creativa, a ver se vai aparecendo o resto da xente. Por favor, dadelle a iniciar. Non temos o Trioboot, o sea que só un destes equipos vai quedar fora. Só un destes equipos vai quedar fora. Entón vou tomar unha decisión unilateral, eso son o que fai as reglas. En vez de 10 rondas, imos xogar 7, por ser menos equipos, vale? En proporción máis ou menos sacamos a mesma cantidade de tal. En vez de 10 rondas, imos xogar 7. Perfecto. Pareceme o máis xusto. Bueno, para non facer tampouco demasiado longa a final. Imos xogar 7 rondas, vale? Entón, bueno, vou dar el Trioboot por non presentado. Creo que me dixo un deles que non podía xogar algún deles. Deilles a opción de tamén cambiar a unha das persoas. Acabo de entrar nun illa que era unha miña. Non sei de quen é esta illa, pero non é miña. Perdón, acabo de facer algo extraño aquí. Confundíme, entrei donde suele estar a miña illa e non estaba. A ver agora se podo entrar de novo. Confundíme. Disculpas. Os nervios. Bueno, estamos vendo que no chat efectivamente Hastadri aí ten o seu club de fans. A ver, a miña illa, dime que está a miña illa. Non está a miña illa. Maldita sea. Teño que volver a crear un creativo. Por favor, que algún de vos volva a central, porque non teño illa. Estou sen illa. Por favor, se alguén pode volver a central, con unhas cuantas persoas hasta que teña illa. Sinto moito, xa pasou outra vez. Culpa miña porque non me metí na illa que non era despois de abandonar creativo. Ai, que mal. O que me gusta cando as cousas non saen ben. Se por la miña culpa, peor ainda. Se alguén máis pode ir a central, por favor, para eu poder recuperar a miña illa, agradezo. Se non, teño que sair e volver a entrar noutra, a crear outro servidor recreativo. Grazas, ahora xa vos está chegando o sonido. Recordamos que hai medio minuto de lag, entón desde que falo hasta que me oídes pasa un tempo. Sí, un abrazo, venga. Pero estou nervioso. Está a miña illa, fora, saca abrazo. Non me abras máis. Aí está. Veña, adentro todo o mundo. Temos a 3 dentro, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O que faltaba, Alpha Hawk. Veña, vente para dentro. Vale. Idemos cambiando o vosso equipo. Oi, maldita sea que me puxen. Espera, que esto está todo controlado, mira. Borro. E agora, por arte de magia, tin equipo de un catalegos, Uretada que creo que non xoga, Maxtor e Perrico. Equipo 2. Equipo 2, o Trioboot, mi pan, estes non están. Equipo 3, Nombre Tryhard, Urrex Arroax e Alpha Hawk 710.
E equipo 4 Adoc CTGZ, que non quere retransmitir en directo, moi mal, así non moi ben que a última retransmisión. E que, oi, menos meterse cos nubis, cos equipos, cos nubis, no, perdón, cos equipos non tan vos como vos, porque non deles jogaba o meu fillo, así que un respeto, vale? Nada de chamar que sos malos os paquetes, sodes adultos, sodes xente responsable, respetuosa cos demais. Aquí levas un cadáver de Will Smith. Vale, estades todos no vosso equipo? Sí, non? Sí? Alguén dixo sí? Vou ver se podo arreglar de paso esto. Tengo que tener algún punto no que me poda dar a pistola en todos os casos. Perdonad agora o apuro de última hora. Isto non é. Isto de aquí. Espero que non respawn. Vale, a ver se así me funciona. Xa vai, xa vai, xa vai. Estades listos? Vamos a sacar a foto. Poñedevos por favor no voso... Voume cambiar equipo 50, que é do observador. Recordade que se decides participa no chat, podedes gañar un chaveiro do Fortnite. Vale, equipo 3, Santa Compañía, Nombre Trae, Hardware Rex, Arroax e Alpha Hop. Equipo 4, CTGZ Pro, non están aquí. Adoc, Blacksmith e The Domus. Non sei se cambiou algún. E no equipo 1 Catalegos, Uretada, Max Torre Perrico. Que non vos podo sacar a foto, tíos. Non vos podo sacar a foto. Bueno, creo que entón os Catalegos son os que van con este skin. Fixeron un pequeno cambio e empezamos a partida. Veña, sen máis dilación, son as 5. Vamos con bastante retraso, sinto moito. E vamos alá. Oh, no. Bueno, pues non me funciona da bolita. Bueno, a ver, queda por outra vez. Só non funcionaba na primeira partida, pero ahora tampouco conseguirá nada. Este é o sitio que queda libre, que sería o do Tio Boot, que non se presentou, creo que non podían, unha pena. Recordade que vamos a 7 partidas, 7 rondas só. Aquí temos os Will Smiths, os CTGZ Pro. Aquí temos os CTGZ Noob, perdón. No, Noob non, son moi bons. Moi estrategas. E aquí temos o equipo da Santa Compañía. Non me dispares, non fai falta. Ese xogador está baneado por disparar automáticamente. Xa, fora. Non sei quen é ese, subera. Bueno, empeza xa o primeiro enfrentamento entre a Santa Compañía e os CTGZ Pro. E vou chamar os pros para forrar, mentras os outros catalegos quedan tranquilamente á marxe da situación. Moito ataque tóxico por aí, algún que sai voando. Ui, dous saíron voando. A ver, enfrentamento de dous, enfrentamento entre dous, entre un pro e un... Acaban de tumbar a Roax e acaban de tumbar a Nombre Trae. Atención porque acaban de cargarse os pros a dous da Santa Compañía. Ben, vou dicir isto que sirva un pouco de advertencia. Temos aquí, a ver, que todos nos coñecemos, todos somos amigos, pero aquí temos os catalegos Pro que son bueno, do mismo clan, digamos, non? Non fagades non fagades focus con entendo que sois profesionais
polo menos os pro, que non ides facer, vale? Vou facer agora un respawn para seguir a partida porque non queda xa moita xente. Quero dicir que espero que non se convirta isto nun todos contra a Santa Compaña, porque non sería xusto, vale? Supoño que non fai falta que vos lo diga. Recordade que vamos a 7 rondas, vale? 7 rondas, non 10. Bueno, estaba retransmitindo que a miña cara aí posta en riba, non fai falta que me vexades. Ben, os catalegos pro atacando. A queda por aí unha Santa Compaña, acaban de tumbar a un catalego non pro. No, ao revés, perdón, estes son os catalegos non pro, vale? Están os dous detrás de alguén, non sei que. Dame pena que non poda xogar uretada porque sei que era unha xogadora, creo que era a única. Pois acabanse de cargar Alpha Hawk, é o primeiro punto da segunda grupo dos cuartos de finais, é para os catalegos, non para os pro, sino para os catalegos. Decían outro día de broma que a ver si os catalegos noob iban ser mellores que os catalegos pro, e atención porque bueno, está a cousa interesante, eh? Por agora o primeiro punto é para os catalegos non pro. A ver se ides ter que cambiar os nomes dos equipos e os catalegos pro van ter que pasar a ser os outros, eh? Catalegos pro por agora. Outro día facían as bromas na súa retransmisión, porque estuveron retransmitindo as eliminatorias. Estuveron facendo bromas con este tema, pero a ver se ao final os alumnos van superar os mestres. Ben, empezan os encipazos entre... Ui, aquí houbo doble loot por parte da Santa Compaña. Non mal lootear, non, están collendo unha posición intermedia entre os... No, parece que van a polos pros. Parece que están indo a polos catalegos pro. Non sei moi ben se é unha estrategia que obedece, pero evitaron os catalegos para ir a polos ZGZ Pro. Aquí vemos un deles que sube. Dous Santa Compaña por aquí. Ui, canta altura. Ui, canta altura. Que perigoso parece iso. Creo que este sorbete. Fallaches un pouco co sorbete. Canta altura, me parece que acaban de conectar as bases, pero ollo que estou en perigo. Aí casi estiras, non os tiraches tampouco, porque aquí hai... Están nos intentando tirar, aí van abaixo. Sí, de caída. Non morreu de caída. Parece que teñen altura controlada. E saben exactamente cal é a altura que poden caer sen morrer. Non sei se perdeu vida ou non na caída aquel catalego. Aquí teñen altura moi ben collida a Santa Compaña, e a tormenta botase en riba de todos os catalegos mentras os Santa Compaña liquidan. Hai dos que consiguen escapar, pero ten altura aquí un Santa Compaña. Atención, porque este Santa Compaña pode conseguir algo importante, porque hai dos catalegos que se lle botan, que iban por debaixo. Vou facer un respawn, agora acaba de perder a altura, acaba de subir outro catalego por outro lado, pero están os dous xuntos, acaban de revivir
a un catalego. Están na tormenta, acaban de revivir un catalego dentro da tormenta, que é o deste equipo dos catalegos en moita estrategia, tanto os catalegos como os catalegos pro. Moita estrategia, pero acaban de abatilo porque lógicamente non tiña casi nin muerto, e de rematalo non vai a ser. Está a Santa Compaña completo e acaba de conseguir a Santa Compaña o seu primeiro punto. Primeiro punto para Santa Compaña, 1-1. Hastarly, non fai falta que máis veces participas, xa sei que participas cunha vez chega, e por que me poñas Carlos Guapo tampouco vas a levar na premio, así que bueno, terceira ronda. Hastarly queda eliminado do sorteo por pelota. Santa Compaña ten un punto, Cartalegos ten outro punto, e vamos alá. Cal será desta vez? Perdón, dixen, si, Santa Compaña e Catalegos. Cal será desta vez? Ollo cos pro que vos quedades en puntos, pro que non tedes puntos. A ver se ese pro vai haber que quitar do nome. Pro que non tedes puntos. Non me dispares, pro. Vamos alá, Catalegos xa están progresando. Os Santa Compaña están sendo detectados polos catalegos, volven a avanzar evitando meterse no medio dos catalegos, os catalegos pro, sino que casi sempre viñen hacia este lado, pero parece que os catalegos pro fixeron algo parecido. En vez de xogar a 4 bandas están a 3, é dicir, como sobra unha esquina, hai unha saída e unha deles está anulada, hai 3 nativas e unha está anulada, que era dos Trio Boot. Parece que acaban de formar un triángulo, ¿no? Pero atención que por aquí se ha disparado. Os catalegos están tomando o centro, estánse colocando prácticamente, casi. Oi, mirad que bonita formación dos catalegos pro. Que bonita formación dos catalegos pro. Aí detrás un perrolo. Ben polo aire un catalego, bueno, non podo obviar, o sea, non podo sospeitar que haxa aí amiguismo entre os catalegos e catalegos pro, porque isto que acaba de facer este catalego de irse voando hacia os catalegos pro, foi temerario, canda menos temerario. Uy, qué bonito está esto, atacando ahí todo el mundo. Vamos a hacer un respawn para ver. Ven, estamos vendo que tumbaron a Nombre Tryhard. Está revivindo o RX Roax. Dentro de 30 segundos, cando escuitedes esto, xa estará revivido, así que non estou desvelando nada que non deba. Moitas curas. Perfecto, quero utilizar... No, hoy no. Sí quiero utilizar a grieta, pero no. Uy, acaban de tumbar a Doc... No, tumbar, no, matar a GTGZ. Me parece, no sé si eliminaría a todos os GTGZ, a todos os catalegos pro, porque nada máis se eliminou xa morreu, entón. Bueno, están os catalegos ca súa estrategia de táctica. Están, sempre xa dixen, todo de moita táctica. Solo pode ver a Roax e a Nombre Tryhard, pero teñen que estar por algún lado os catalegos. Sí, creo que acaban de topalos. Moi ben construído aí. E vai tumbar a un deles. Mi madriña, canta vida tiña. Sí, señor. Segundo punto para Santa Compaña. 2-1 para Santa Compaña, que acaba de tumbar un catálogo pro. O último que quedaba. Wow. A Santa Compaña 2, os catalegos 1, os CTGZ Pro 0. Van 3 partidas, quedan 4. E a ver para quen é o seguinte punto. Vamos a ver o mapa desde arriba. Estou vendo que esta zona de aquí é quizá máis descoberta. Vai haber que
solucionar iso metendo aquí algunha pasareliña máis como estas deste tipo que sempre che dan algo de cobertura. Pero bueno, divertido os mapas tamén que sexan asimétricos, non? Ui, atención que van aquí lanzando bolas de plasma no estilo Quake que van perdendo forza e casi non chegan alá. Casi non chegan alá. Batalla de snipazos entre Santa Compaña e Catalegos. Mentras os pro... Ui, están alá en modo sneaky. Vémolos por avanzar por detrás das perras. Ollo que... pues, acaban de velos, acaban de detectalos. Ollo que querían ir os Catalegos pro en modo sneaky así por detrás, para pillar por detrás. Mira como saben como se moveron nas anteriores partidas. Que a Santa Compaña estuvo sempre rodeando, evitando os Catalegos para meterse neste vértice e ter controlados tanto os Catalegos como os Catalegos Pro e acaban de descubrir que os Catalegos Pro se que arrimaban por detrás en modo sneaky e acaban de detectalos moi boamente. A pecho veo por aquí alguén. Aí está. Mira que os quere pillar desprevenidos. Mira que os quere pillar desprevenidos. E vai mi merriño que vai facer aí. Mi merriño que vai facer aí. Ai, non foi capaz, pero ahora continúa, van os tres que ven e atacaron. Un por detrás, e mentre un iba por detrás, os outros dos arrimaron seguir por diante e pilláronos totalmente. Vamos, fixeron un sándwich os Catalegos Pro. Moi simpático. Pero cuidado porque os Catalegos Pro non morren, son duros como a cruz. Hai un tumbado, Catalego Pro tumbado. O equipo da Santa Compaña estaba enteiro, ahora acaban de tumbarlle a Roax. Atención porque este Catalego que está aquí arriba está tocando as narices os da Santa Compaña. Subimos en altura, porque un dos Catalegos acaba de cargarse ao Catalego Pro, creo que era o que quedaba. Nada, descartado o compañerismo, a guerra é a guerra, non hai compañeros na guerra, e quedan os Catalegos e os a Santa Compaña. Vaya feo, e acabei de facer o Catalego Pro. Bueno, feo non, é guerra, isto é así. Vamos a cambiar a... Esta vez solo podo ver... Os primeiros que entraron no meu equipo foron... non, pois estou vendo a Perrico. Bueno, a primeira vez que podo ver, creo... Podo ver a Roax, a Nombre Tryhard e a Perrico. Bueno, podemos ver a Perrico. Bueno, pero, hombre, Perrico que che estaba vendo. Me acabo de empezar a ver, non me morra xa Perrico. Perrico que, se non me equivoco, foi de Valencia, dos países valencianos. Perdón, dos países catalás. E... terceiro punto para a Santa Compaña. Santa Compaña 3, Catalegos 1, Catalegos Pro 0. Catalegos Pro, hai que cambiar o nick. A partir de os Catalegos Pro van ser os que ahora son Catalegos, por eso. Por meterme con vos, non pasa nada, todo guai. Hai días bons, hai días malos. E ois, se os Catalegos melloraron como para ser Pro, que guai. Moi ben por eles. Vamos alá, aquí temos o equipo que vai en cabeza, armándose estos dentes. Eso que a súa skin non pasa desapercibida. Bueno, aquí neste fondo amarelo, bastante, ainda menos mal. Podría ser peor. Empezamos cos snipazos, como non, os Catalegos por aquí, subindo, a Santa Compaña facendo a súa envolvente habitual. Desta vez, aí van, polo menos algún deles. Sí, parece que ahora cambian, mentras dos Catalegos Pro quedan ali, o terceiro vai a intentar pillalos como antes fixeron. Ai, granaditas, nada, non conseguiron nada. Pero este Catalego está se xogando a vida. Este Catalego Pro está se xogando a vida porque está moi... Ala vai. Demasiado cerca da Santa Compaña. E quen se arrima a Santa Compaña non vive moito tempo máis. Non me dispares a mí, hombre. Acaban de noquear cun sniper a Alpha Hawk, un dos da Santa Compaña. Temos por aquí os pros, Catalegos, que se me vai o nick de pros, os Catalegos Junior.
Atención que un dos catalegos acaba de avanzar para mentras os demais cubrían. Ahora veñen os outros dous e bótanse en riba a Santa Compaña. Non teñen medo os catalegos, bótanse en riba da Santa Compaña que faga falta, e a Santa Compaña acaba de, polo menos un deles acaba de, non sei son os pro, acaban de rotar. Non vexo aquí un catalego pro, vexo ali outro, pero non sei onde está a Santa Compaña, non teño ni idea. Non sei onde está a Santa Compaña. Outro que vai polo aire. Non sei onde está a Santa Compaña. Anda, hombre. Acabo de topar un. Non sei se queda un, se queda máis, pero un deles desde logo aquí está esperando a súa oportunidade. Atención, atención, que acabo de velo. Nada, pero vai detrás del. Ala temos un pro, aquí temos catalegos, tres catalegos. Solo vin un Santa Compaña, non sei cantos pros quedan. No marcador non me pon gran cousa. Vou ter que mellorar tamén este marcador. Temos outro Santa Compaña, tipeando. Ui, acabo de liquidar. Non sei moi ben o que está pasando. Aí aparece un pro. Acaban de liquidar a outro dos Santa Compaña, non sei cantos quedan, vou cambiar, porque isto está acabando, porque creo que isto acabou xa, efectivamente. Seguinte punto para os catalegos. Outro punto máis para os catalegos, levan 2. A Santa Compaña 3, 4, 5, quedan 2 partidas. Atención, porque se os catalegos pro queren pasar á final, á semifinal, van ter que ganar as 2 partidas que quedan. Se os catalegos pro queren pasar á final, van ter que ganar as 2 partidas que quedan. Isto está moi interesante. O que si podemos asegurar é que Santa Compaña xa ten o seu sitio na final. Eso sí que podemos asegurar. A Santa Compaña xa ten o seu sitio na final. Presenciamos todo en silencio. Bueno, xa, silencio rompido por unha bala surcando aire. Catalegos Pro, se queredes metervos na final, ides ter que ganar as 2 rondas que quedan e despois enfrentarvos aos vosos compañeiros dos catalegos e ganar tamén. Situación ben tomada aquí dos catalegos. Creo que este de aquí tamén un catalego máis arriba para... Acaba de meterlle... Oi, que snipazo acaba de recibir este catalego. Outro dos catalegos pro tamén acaba de ser tumbado por nombre tryhard, un snipazo. Ahora avanzan sen medo xa a Santa Compaña, acabouse a cautela porque é tumbado polo menos un de cada equipo. Empeza unha batalla pola altura e atención que son 2 contra 1, cuidado. Bueno, que ven o pechou, liquídano, aparece outro. Os tres están aí, un tumbado polo medio, non o rematan, non vai poder rematarlo porque non lle deixan os compañeros e acaban de rematar un, acaban de rematar outro. Vou pasar a modo subjetivo porque isto está acabando. Eu creo que ainda debe quedar alguén, porque a vexo escondido. Temos aquí a polo menos un dos da Santa Compaña, baixando, cuidado para non repartirse as pernas. Que anda a buscar aí, este vai buscar un obxecto determinado. Vale, quere unha grieta. Ben.
anda por aquí manténdose suficientemente oculto. Xa olvídase Sniper, se queda solo con Scar Spaz. Está rompendo todo o que pode para evitar. Ai, ten compañeiro. Están... Ui, o que están intentando. Ui, o que están intentando. Consíguenos, si non. Ui, queda cheio unha parede moi grande. Queda cheio outra. Hai moita. Acaban de baixar. Este é un Catalego Pro. Ainda andaba por aí. Sí, había un Catalego Pro ainda. Acaban de tumbar a Roax. Non podo ver a ninguén máis. Vou ter que esperar a ver todo desde os ollos de Roax, que está medio morto. Así que ya acaba de morrer. A Xiña acaba de morrer. A ver a quen me asignan agora. Vexo un Catalego Pro. Dos Catalegos Pro, que onde estaban? Atención, que os Catalegos Pro acaban de tumbar a Santa Compaña. E creo que só queda un Santa Compaña ou queda un Catalego. Aí tumbado un Catalego Pro, non din os Catalegos Pro, hai tumbado ali. E acaban de ganar, pois si, quedaba un Santa Compaña, acaba de ganar unos Catalegos Pro. Primeiro punto para os Catalegos Pro. Recordo que esta é a última ronda. Se ganan os Catalegos ou a Santa Compaña, serían eles dous os que pasan a semifinal. A semifinal, en todo caso, a Santa Compaña xa pasou. Pero se ganan os Catalegos Pro, terían que desempatar cos Catalegos. Atención, porque isto ponse dramático. Moito me gusta utilizar a palabra dramático. Atención, porque os Catalegos Pro poden aínda clasificarse para a semifinal. E ademais o enfrontamento empeza entre os Catalegos e a Santa Compaña. Eso, sen dúbida, beneficia os Catalegos Pro, porque se eliminarían do medio un dos equipos e outro quedaría probablemente tocado. De feito, están sendo moi cautos porque saben que disto depende o seu pase á semifinal. Recórdavos entón que se ganan os Catalegos Pro esta ronda, vou parar o xogo, van a eliminar a Santa Compaña e xogarían os Catalegos Pro contra os Catalegos unha ronda de morte súbita. Unha sola ronda neste mapa é o que gana, o que pasa á semifinal. E si, o enfrontamento é acaban de tumbar a un Santa Compaña. Teñen o pase ganado, pero atención porque vai quedar aquí o enfrentamento. Supoño que ainda queda algún Santa Compaña. Vai quedar aquí o enfrentamento entre os Catalegos Fratricida e os Catalegos Pro. Que vai ser, pois, pouco menos que repetir o que se vai ver despois. Bueno, que pasouse co impulso. Vai ser repetir despois, pero que os Catalegos non están ocultos, non están entrando ao trapo. Estánse matendo ocultos sen entrar ao trapo porque saben que a súa estrategia depende. Aí están. Cuidado. Bueno, non podo tomar partido, pero que xome nervioso. Aí están, enfrontamento. Acaba de tumbar un Catalego a un Catalego Pro. Aquí non hai irmandade, non hai compañerismo, non hai ledes. A por todos. Vou pasar a subxetivo porque xa quedan poucos xogadores. Outro Catalego Pro peleando, casi tumbado. Tumbaron outro Catalego Pro. Creo que non quedan Catalegos Pro, si queda un. Eu vi morrer a dous, non sei se quedou algo máis. Isto está entre os... Se non quedan Catalegos Pro, isto xa está entre os Tryhard, ou Tryhard non, Santa Compaña, Tryhard, o capitán de Santa Compaña, nome de Tryhard. Quedaba, sí que queda un Catalego Pro. A ver por canto tempo. Non é por ser malo, pero é un contra 3. Eu creo que non queda ningún Santa Compaña, así que debe estar moi escondido. Non podo cambiar a ningún dos da Santa Compaña, polo menos están mortos, porque si non podería haber algún deles. Mi madriña, que está chovendo o Catalego Pro. O que está chovendo o Catalego Pro. E os Catalegos pasan a seguinte ronda xunto coa Santa Compaña. Co cal vamos en nada.
en nada a seguinte, perdón, a seguinte no, a seguinte ronda, sí, a semifinal entre os catalegos, os Free Fire. A ver, pues poño un momentiño que poño aquí o para eso fago estes gráficos tan guais. Vale. Señoras, señores, imos á semifinal entre os Free Fire, os Platanitos, a Santa Compaña e os Catalegos. Free Fire, Platanitos, Santa Compaña e Catalegos. Atención que quedaron fora os Catalegos Pro e pasaron os Catalegos Noob. Perdón polo... Sí, señor, que interesante está o tema. E agora xa temos 4 equipos de moito nivel nesta nova partida. Temos, vou invitar a polos catalegos a ver si ahora me empezan. Vale, por un lado nombre tryhard por a Santa Compaña. Vamos a invitar a polos Platanitos a Hastadri. Polos Free Fire a Facepleo. A ver si ves por aquí. Facepleo. Voy a invitar a Perrico por os Catalegos e a Facepleo polos Free Fire. Free Fire, onde estades? Aquí, Facepleo, aquí teño. Perfecto. Por favor, invitade a xente. Vamos ca semifinal entre estes equipos. Ui, que abandonou. Entre estes equipos. Equipo 1, Free Fire. Equipo 2, Platanitos. Estou apuntando unha libreta, por iso tarda un pouco. Equipo 3, a Santa Compaña. E equipo 4, os Catalegos. Temos aquí 3 do Free Fire, 3 dos Catalegos, 3 da Santa Compaña e 3 Platanitos. Así que todos ya de ya listo, porque empeza a semifinal. 10 rondas. Os dous primeiros xogarán a final entre eles dous solos. A gran final. Vamos facer unha cousa para axilizar eso. No caso de empate, no caso de que o segundo e o terceiro clasificados queden ca mesma puntuación, pasará a final o primeiro que conseguise a victoria que o clasifica, vale? É dicir, o que máis victorias ten 4 e os segundos que máis victorias teñen 3, o que antes conseguise a terceira victoria será o que pase a final, se evitamos a morte súbita. Dade ya listo, por favor. Perrico, faltas ti. Ah, sí, mejor. Ben, cambiadevos de equipo e recordade o 1 Free Fire, o 2 Platanitos, o 3 Santa Compaña e o 4 CT. Perdón, Catalegos, CTGZ Pro, no, Catalegos, Plain. Vale, aquí está o meu mapa. Epa, que lag. Ollo o lag, Ollo o lag, a ver se me fai unha perrería o lag. Ui. Que mal este lag. Por que temos lag agora? Moi mal este lag. Por favor, lag, no. Recórdovos. Primeiros patrocinadores: Ramón Escartubío, Rod, Electrodomésticos. E
Están con Xacobiño de Asados. Xacolibro.com. Vamos a borrar aquí. O Team 1 son os Free Fire. O Team 2 son os Platanitos. O Team 3 son a Santa Compaña. E o Team 4 son os Catalegos, non os Pro. Bueno, ben, os Catalegos que superaron os Catalegos Pro. Ben, estades cada un no vos equipo? Sí, no? Si, alguén dixo sí. Creo que da bolita non vou poder solucionar. É unha pena. Yes. Teño que pasar a clase... ¿Cómo? Oh, clase 16, equipo 50... Sí, ¿no? Sí, equipo 50, clase 16. Creo que me confundí. Vale. Vale, pues vamos alá. Cambiame de clase, no, cambiame de equipo no, teño que ir ao equipo 50. Entón, vamos alá. Ui, non expulsei a xente. Vamos alá, expulsamos xente. Se me olvida de facer as cousas. Vale, reorganizadevos e vamos sacar a foto. Vamos a sacar a foto. Free Fire. Claro, están Platanitos, Santa Compaña e Catalegos. Bueno, a foto vai estar un pouco movida. Non hai forma de sacar ben a foto. Non me facedes caso ningún. Moi mal, non me facedes ningún caso. Joder, dame rabia que non funciona da bolita, funcionaba en outro mapa e non sei que fixo para que non me funcionase. Bueno. Bueno, ¿estades listos? ¿Sí? ¿Estades listos? Vamos alá, empezamos a... ya que teño todo emitindo ben. Empezamos a semifinal entre Free Fire, Platanitos, Santa Compaña, Catalegos. Iniciamos o xogo. Todo ben colocado, efectivamente. Vou probar unha cousa. Se solto esta arma que ahora me movo, pasa algo. Bueno, nesta sí, non sei nas seguintes. Probaremos. Vale, son unha bolita. Ben. No, que ahora funcionou ben porque me quito o resto de inventario. Bueno, temos por aquí Platanitos. Por aquí Catalegos. Por aquí Free Fire. Por aquí. Por aquí. Aí. Hola. Hola. Aquí está. E por aquí a Santa Compaña. Isto xa é do máximo nivel. Un nivelazo entre estes 4 equipos. Todos eles, calquera deles pode ganar. Eu, si teño que tomar partido, non debería, aposto por Free Fire. A verdad que tuveron un dominio bestial da situación.
Pero bueno, esa é a miña aposta, non sei a vosa. Podedes comentar aí no chat cal é o vosso equipo preferido. Non o que queredes que gane, sino o que credes que vai ganar. Ben, Catalegos a súa crítica habitual, estar os tres un arriba, os outros dos movéndose un pouco. Os Free Fire desta vez non colleron o centro, adiantáronse os Catalegos, que parece que ten a situación bastante ben controlada, pero os Catalegos están mantendo a raya por aquí, evitando por un lado os Catalegos, pero mantendo a raya os Santa Compaña, que por si acaso saen do medio. E a quen están chovendo agora un pouco desde arriba é os platanitos. Pero bueno, están ben ocultos aí, están moi expostos os Catalegos, son os que máis expostos están, pero tamén son os que teñen altura de situación. Ollo, porque as bolas de plasma a mí en particular gustan moito, recordo moito o Quake, xa dixen, máis o Doom, había no Doom? Sí, tamén, sí. Pero se están neste mapa é porque están nesta temporada, xunto con outras armas, a Railgun, a de raguitos que non sei como se chama, e por eso a manteña. Ademais, é xunto ca pistola que detecta onde están os demais xogadores. É un pouco por manter o que é nesta temporada, e que hai algunhas armas de fora de temporada, como pode ser o Barret, a pistola de mecha, a escopeta de palanca, con os pases tácticas. Hai xente que me dice que gustaba moito a escopeta de palanca. Depois o resto son máis ou menos as armas habituais. O rifle de infantería, que tamén é outra temporada, o rifle de caza. Tamén están entre as miñas armas preferidas. Non sei por que esas armas, digamos, esta temporada 7 creo que son pistola de mecha, rifle de infantería e rifle de caza. Están entre as miñas preferidas. Son raros aí. Bueno, vemos os Free Fire colleron altura e estánse encargando de sacar ya os Catalegos. Progresa o Free Fire, bueno, me acabo de poñer unha lanzadera porque estaba moi alto, era perigoso, non tiña e viña de tormenta en riba, pero os Catalegos están aquí os tres outra vez. Acaban de cargarse un Free Fire, sí. Vamos a facer un respawn para ver que pasou, porque non o sei, é verdade. Estamos vendo os Catalegos, que ollo que están sendo das bueno, iba a decir sorpresas do torneo, porque os xogadores de aquí italianos constame que non os coñecían a ningún deles. Tamén é certo que non son da mesma idade. Acaban de ganar os Catalegos a primeira partida. Acaban de ganar os Catalegos a primeira ronda. Sí, señor, moi ben. Wow. Dicía que son un pouco sorpresa, non porque non esperábamos nada deles, sino porque non son coñecidos. Non podo soltar armas e non me vai dar a pistolita. Bueno, mala sorte. Sino porque non poden non son da mesma idade que o resto dos xogadores. É dicir, todos os equipos, tanto os Free Fire, bueno, os Free Fire non sei, creo que son algo maiores, son algún, creo que adulto, pero xoven, eu creo que teño menos de 25 anos. Nos platanitos son todos menores de 18. Na Santa Compaña son todos tamén menores incluso de 16, se non me equivoco, ou de 15 ou de 12. Creo que son de 12 anos a maioría. Pero nos Catalegos temos xente de entre, digamos, 29, 45 pode ser. O sea que, bueno, é normal que hasta agora non se coñecesen moito, porque digamos que son distintas xeracións, non comparten cole. Pero, bueno, espero que isto sirva tamén para coñecerse entre eles. Desde logo vemos que aquí xa hai
algúns admiradores, por exemplo, por o caso de Blacksmith, que é os catalegos pro, que sinto unha debilidade aí por gastarle. Decía nas eliminatorias que despois dos catalegos os catalegos pro era o seu favorito. E má como spamean os catalegos. Como spamean os catalegos en pudor ningún, evitando que se podan relaxar ou progresar os que están aquí debaixo, que se a verdade non sei quen son. Como me gusta a bola de plasma. A mí é que todo que destroce... Ui, safou da caída. A mí todo que destroce estruturas é que me gusta. As dinamitas encantan, porque tamén son na temporada 7, non, son de antes, non? Alguén me pode dicir se son na temporada 7 ou de antes? Platanitos aquí arriba. Aí abaixo non sei moi ben quen está. Os catalegos teñen a posición en altura tomada xunto cos platanitos, pero a tormenta tirase en río dos platanitos. Como spamean os catalegos, que estrés de xente, que digo por ben. Como spamean porque non lle dan un respiro. Aquí acaban de tumbar un platanito, acaban de rematar un platanito. Vou pasar a modo subjetivo. Como spamean, vemos aquí ocultos a dos Free Fire. Atención que Free Fire están moi invisibles. Temos por aquí tamén, dadevos conta que están á vista os catalegos e os Free Fire e a Santa Compaña están agachadiños sin que se les vexa moito. Ahora acaban de tomar altura. Bueno, a estrategia dos Free Fire, vístedela, foi estar ocultos hasta que haxa que tomar situación. Claro, e agora teñen altura e acaban de meter unha tunda os catalegos. Agora teñen eles o control, teñen altura. Están, eu creo que ahora mismo controlando a situación os Free Fire. Ahora podo velos, probablemente, antes non podía. Tamén podemos ver a Santa Compaña, que se acaban de cargar a dos catalegos. Non sei se o que quedaba ou non. Atención que están chovendo de todos lados. A Santa Compaña está chovendo un montón, porque están os Free Fire en altura. Como xogan os Free Fire, de verdade. Como despois de perder a primeira ronda, tamén me parece... Non, na anterior ganaron a primeira ronda. Despois de perder a primeira ronda dixeron aquí hai que cambiar a estrategia. Acaban de tumbar ao capitán da Santa Compaña. Están a punto de tumbar a outro da Santa Compaña. Pero se viene outro en riba, pero enseguida de construir, tapalle o bloqueo paso. Aquí temos unha pelea casi de un contra... Bueno, dos contra... que se acaba a tormenta. Quen ten máis vida? Quen ten máis vida? Quen ten máis vida? Quen ganará? Quen ten máis vida? Quen aguanta? Quen non aguanta? E vemos flash, sempre fan falta. Que ben esa construcción, moi ben. Os Free Fire como acaba de facer a puñeta coa construcción, mentras un se cubría, o outro entráballe. Que ben. Como resolveron os Free Fire nun momento dramático no que se pechou a tormenta? Como resolveron e se cargaron o último da Santa Compaña. Un punto para os Free Fire, un punto para os catalegos. Terceira ronda. Está me gustando moito esta ronda finais, estamos vendo estrategias. Os catalegos sempre cunha táctica moi táctico sempre, pero desta vez os Free Fire e os Santa Compaña que fixeron unha táctica similar de estar agochados ao principio. Que pasa é que os Free Fire ganaron a altura. Os Free Fire, cando ganan unha posición, non hai que nos mova.
Estoy preguntando a Doc dos Catalegos Pro si quere entrar a comentar conmigo. A ver se vexo por aquí. Vexo. A Doc. Ah, non, está xogando. Bueno, vamos a deixar. Parece que se entra agora irá entrar no equipo 1. Non podo facelo. Non podo invitar a ninguén a comentar, xa teria que ter entrado antes. Porque se ahora entra alguén na partida vai entrar no equipo 1. Creo que o equipo 1 é o do Free Fire. Creo que non lle fai falta máis xente no equipo. Creo que abondan eles solos para todo. Ben, temos por aquí abaixo a Santa Compaña. Temos arriba xa a altura collida os Catalegos. Veo que os Catalegos están facendo unha boa técnica de coller a altura tal e aguantan así media partida, pero tamén están moi expostos, entón van todos a por eles. É certo que teñen bastante ben controlada a situación. Atención que os platanitos sigue botan en riba. Os platanitos sigue... No? Onde van os platanitos? No, pois acaban de meterse. Non se mueven onde. Un por aquí, dos por alá. Están tendo en conta a tormenta, pois están in moito. Están nunha zona complicada, moi esquinados, pero sigue, botan, sigue en riba os... Ai, que cae, cuidado, chegou, cae, asalto, acaba de meter aí ese Catalego. Vai asalto, acaba de meter, que eu pensei que se esnafraba, pero non. Acaba de morrer un da Santa Compaña. Os Catalegos cos platanitos detrás e os Free Fire creo que arrimándose, non teño moi claro se era Free Fire están... Aí sí, había algún Free Fire por aí. Desta vez saliron do tobo un pouco antes. Ui, este Catalego aquí con Free Fire detrás, moita altura de baixo. Altura neste mapa. Aquí un platanito intentando tirar todo. Non sería mala idea, hai moita xente aí. Desprázase a tormenta rapidamente, non pasa nada, o platanito tiña unha granada de impulso. Platanito arriba de todo, temos un platanito supremo por aquí que se toma dos platanitos arriba. Uy, que Santa Compaña, no, un Free Fire. O Free Fire acaba de ganar altura en 2 segundos o Free Fire acaba de ganar altura. Cuidado que se che bota en riba a tormenta. Free Fire, cuidado, se riba a tormenta non pasa nada, es capaz de sair dela e atacar ao mesmo tempo o platanito. Vou pasar xa a modo subxetivo, non teño ni idea de que morreu e que non morreu. Acaban de matar a un platanito. Acaba de morrer. Temos aquí tumbado, tumbado rematado o capitán da Santa Compaña. Que mandou abaixo, non sei se... Un mini, acaba de mandar abaixo un mini. O compañeiro. Estamos vendo a Face Leo, que é o capitán dos Free Fire. É o único que podemos ver. Vamos continuar con el. Free Fire que levan unha vitoria, os Catalegos outra. Granadita. Non pasa nada, granadita. Acaba de rematar a un Catalego. Acaba de cargarse a Perrico. Abel está expectando conmigo, lo acaban de matarlo a un dos Free Fire. Un dos Free Fire está expectando conmigo, creo que solo queda, efectivamente, quedaban 2 Free Fire para un Catalego e segunda partida para os Free Fire. Free Fire 2, Catalegos 1. Empeza a cuarta ronda. Empeza a cuarta ronda das semifinais do torneo. Mira, aquí un equipo que axiña a Santa Compaña axiña luceou rapidísimamente e son os primeiros en salir do tobo.
Aquí salen tamén do tobo, pero construindo os catalegos. Santa Compañía saiu sen construir, está ganando posicións, van ao centro sen construir e vanse para petar abrindo ese espacio cun sniper, cun Barret, acaban de parapetarse, pois iba a decir na igrexa, viu polo campanario. E os catalegos, estes son catalegos, no, estes son os platanitos que avanzan directamente a saco a... No, son os catalegos que avanzan directamente ao centro, por arriba, en vez de ir por abaixo como os Santa Compañía avanzaron por riba, e por aquí os platanitos, bueno, ni si ni non, é dicir, iban hacia aí, pero prefiren empezar a tantear a distancia tanto os catalegos como os que entraron, que eran a Santa Compañía, que supoño que estarán dentro. Se non andan por aquí, estarán todos dentro. Fixeron un túnel. De unha casa a outra. E mentras tanto os Free Fire, pois ya onde están, pero aquí deben estar, efectivamente. Eu vin entrar ou sair unha bala de aquí. Aquí hai un Free Fire, non sei onde están os outros, pero ahora mesmo empeza unha guerra de snipers, característica da primeira parte do... Ten que estar ali máis porque sei que está construindo que ser outro Free Fire. Moi característico da primeira parte das partidas a sniper. Intentan todos abatirse a distancia, que pasa que tamén é máis doado revivir os compañeiros. Ocorre moito que no momento que un dun tío é batido, por exemplo, por un sniper, a xiña o tío que o batiu empeza a atacar e a arrimarse, a progresar hacia o que está tumbado, hacia o tío que lle tumbaron ao primeiro xogador. Ten a súa lógica, porque un dos momentos serían 3 para 2 en uns momentos en que podes aproveitar esa ventaxa numérica. Temos os catalegos dominando arriba. Bueno, non sei se dominando os poñéndose, en principio ninguén sube. Ahora están progresando por aí a Santa Compañía, non sei se para subir ou simplemente para pasar por debaixo. Debaixo da Santa Compañía, non, siguen sendo eles. Catalegos Santa Compañía, catalegos parece que lles van subir, pero cuidado porque os catalegos están sempre aí atentos a quen sube. Vemos que un ataca e os outros dous cubren desde atrás. Un catalego ataca e os outros dous cubren desde atrás. Mentras a Santa Compañía, atención que se bota a tormenta en riba. Vaya base fixeron aquí. Vaya base acaban de facer aquí os catalegos. Que boa. Que boa base acaban de facer aquí os catalegos. Vou subir máis porque aquí é moita... Mira, quen chegou arriba. Quen chegou arriba? Os Free Fire, como non? Non se lles ve na partida, están por ali agazapados, cando te das conta, están arriba de todo, controlando a situación. Móvese a tormenta rapidamente, vai pillar algúns polo medio, obriga a cambiar estrategias, a volver a construir ou a seguir progresando a moita altura. Vemos que morre un catalego, vemos que morre ou tumban a un platanito. Vou pasar ao subxetivo antes de que me pille un touro a min. Acaban de reventar a outro Santa Compañía, estamos perdendo precisamente. Cuidado aí, ui, perdón. Ui, que quería asegurarse o tiro e pouco máis. Escapa e agora aparece Hiper, será posible. Quería asegurar o tiro. Ui, non pinta ben esto. Está entre dous Free Fire e cae, e morre de caída. No, matou uno cun rifle. Pensei que morrera de caída, pero non. Free Fire, estamos vendo o capitán do Free Fire, a Face Leo. Se non me equivoco polos números que van, creo que teñen todas as de levar tamén esta cuarta ronda do xogo, efectivamente. Cuarta ronda para Free Fire, 3 victorias Free Fire, unha victoria catalegos. Isto empeza a poñer complicado para os equipos que non teñen aínda victoria.
Vamos alá, quinta ronda. Chegamos casi ao ecuador das semifinais do primeiro torneo rianxeiro de Fortnite. Recordade, se comentades, participo no chat do Twitch. Entrades no sorteo dun chaveiro de Fortnite valorado en 2 e pico euros. Bueno, depende do modelo, non sei 4 e non sei 2. Collerei un dos que este disponible en xacolibro.com. xacolibro.com tempo para publicidade. xacolibro.com podedes pedir de todo. Bueno, a ver, roupa non é o Primark. Libros, mangas, videoxogos, Funko Pops, xoguetes. Mandan bola a casa casi tan rápido como outros. Non digo nomes, quen acabe de tocar a campá. Quen acabe de dar a campanada, moi ben, queren mineral de campá. Eso, comprad en Xacolibro. Parece que estou decidido con SMR, non? Que realmente estou quedando sin voces, tamén pensando un pouco. Ben, temos aquí un enfrentamento directo e duro entre, xa non sei quen, acaban de cargarse a dous, polo menos a dous Santa Compaña. Polo menos a dous Santa Compaña e creo que un Platanito, teño moi claro. Non sei se están revivindo ou non. Non se me vai a espectear o capitán da Santa Compaña. Atención que aquí aparecen en escena os Free Fire, sempre aparecen tarde, pero cando aparecen lían a parda. Están sempre presentes na partida. Os catalegos están sempre moi parecidas as partidas. Os catalegos están sempre presentes na partida. No centro, controlando, parece que controlan a situación. Chega un punto no que a tormenta se empeza a pechar e de repente bueno, o resto dos equipos fan un rush hacia o centro, lógicamente, a buscar a posición, a buscar incluso atacar os catalegos ou intentar ganar esa posición, pero entón, nun momento determinado aparecen os Free Fire da nada, de ningún lado, e fanse co control da partida, fanse ca altura, fanse co control da situación, están os tres xuntos, mentras, pois os catalegos están fuxindo, dispersos, é impresionante do Free Fire, non sei se son o único que pensa, pero platanito voando, dos platanitos voando. Atención que os platanitos acaban de aproveitar que solo había un catalego no alto e acaban de subir tres platanitos o catalego. Afortunadamente chegou outro catalego para apoialo, porque que pideu axuda. Mirade como aproveita a situación o Free Fire para chegar en cheo. Mirade como aproveitaron a situación o Free Fire para chegar e poñerse por riba do todo. É dicir, están os catalegos tan tranquilos. Outro pasa o mismo, pronto. Mira, acaba de caer, morrer de caída Max. Sempre pasa o mismo os catalegos, están tan tranquilos controlando a situación. Os platanitos, no momento que se despistaron, un estaba arriba, dos máis abaixo, chegaron os platanitos, son dos arriba, creo que non chegaron a matar, pero nese momento, mentras están os dous dándose de leches, chegan os Free Fire e fanse ca situación, co control e con todo, e agora están eles aí no alto e a ver quen lles tos. Porque ademais tirar estas estructuras en parte tamén é culpa dos catalegos, é dicir, tirar toda esta estructura non fixeron os Free Fire, fixeron os catalegos a maioría, e tirar todo isto non é doado. Casi me caigo eu, non sei se podo morrer de caída, pero por si acaso. Bueno, vamos a pasar a visión subjetiva antes de que morreu. Claro, se morreu non pasa nada, que tamén fago un respawn. Vamos ver a que andan os Free Fire, controlando situaciones de aquí arriba, repartindo atención splashes para aguantar hasta o final, porque temen que igual a tormenta efectivamente vai se pechar de todo, saben que van ter que aguantar, pero non lles vale, eles non queren deixalo a sorte, non queren deixalo a ver quen ten máis curacións, eles van ir a... que acaba de meter
o que acaba de meter o catalego a Faceplay. Mima liña, 180 polo menos ca shotgun. Pero non pasa nada, Faceplay digo, pois vou me de aquí, vou para arriba, curome tranquilamente, xa volveré a baixar. Non pasa nada. Pero o problema é a vida, 20 de vida. E a tormenta acabase de pechar. 20 de vida, a tormenta acabase de pechar. Por lo tanto, Faceleo acaba tumbado, non sei que o que está pasando. Non podo velo, non podo ver a ninguén máis. Pero o catalego acaba de ir por el, liquídao, acaba de ganar vida, deu unha fogueira, e o outro Free Fire ou vai a por el ou leva clara, porque outra cousa non, pero fogueiras e vou chederas, ahora non uso solas. Ai, quedou, menos mal que ten, ai, que se aproveita da fogueta. Bueno, o que acaba de facer o Free Fire con fogueiras, co tempo consumido, con a tormenta anulando todo, chegou o Free Fire e acaba de liquidar o catalego que estaba tan tranquilo, ali a calor das fogueiriñas, aguantando a tormenta. Mima liña o que acaba de facerlle o Free Fire, que falta de respeto. Que ben. Impresionante os Free Fires, como resolven as situacións, incluso as que parecen máis adversas. Que barbaridade, que ben. É moi ben o catalego que quedou vivo, non sei quen era. Teño que ler máis o fío de mensaxes do progreso do show, porque meteulle o catalego en 180 o líder o capitán dos Free Fire, que deixou a banear. O que pasa é que, bueno, recuperouse, subiu, pero matou unha tormenta, iso sí, o catalego tiña moitas fogueiriñas, pero de pouco lle valeron. Pois vamos alá, Free Fire, quinta victoria, catalegos 1. Estamos na sexta ronda. Quinta victoria, falei ben, sí, non? No, 4 victorias dos Free Fire, unha dos catalegos. Que dominio dos Free Fire, como controlan a situación. Non sei quen se parapetou aquí, podo velo, pero sei que os platanitos non son. Este catalego non sei con quen está, non sei se está só, non sei se están os compañeros aí dentro, pero están acosando os platanitos. Pois ali está a Santa Compaña, están dentro da Santa Compaña. Os catalegos veñen a... No, retrocedeu, sí, efectivamente, retrocedeu o... Agora levase unha bomba tóxica destas, un peidiño, como un peido, ou bomba peido. Free Fire, creo que é a primeira vez que os vexo tan rápido na partida. Railgun, e acaban de... non sei se morreu, pero os xeonllos deberenlle quedar aliviados, Alguén acaba de usar unha grieta, supoño que se veu acosado. Esta estructura dos catalegos é perigosa. Bueno, xa uniron a outra, mellor, para que non cae todo. Desplázase a tormenta rapidamente. Os catalegos, por agora, teñen altura e acosan os de abaixo. Digo por agora porque estou vendo que en un plis van a aparecer os Free Fire por riba deles, sin saber moi ben de onde. Non creo que tarden moito. A ver, están progresando, aí van voando o primeiro, aí vai voando o segundo. Free Fire polo aire, isto significa que hai un Free Fire polo aire, significa que en breve teñen collida a altura. Efectivamente, os Free Fire teñen a altura absoluta. Os catalegos intentan subirlles, pero vai ser complicado. Vai ser moi complicado. Hombre, acaban de... acaba de rematar a un dos Free Fire. O catalego acaba de rematar un dos Free Fire. Os Free Fire teñen dous. Como se bota a tormenta en riba. Esta construcción que pouco me gusta. Que pouco me está... Mira, te sei un lanzador, non? Unha lanzadeira. Que pouco me está gustando esta construcción. O Free Fire...
Bueno, non ten problema, el tira para diante. Que pouco me está gustando esta construcción, xente pegándose, están arriba, abaixo, no centro, para dentro, aparece a Santa Compaña. Outro, vemos un Santa Compaña menos, un platanito menos, un catálego menos. Vou facer un respawn. Aquí creo que morreu un ovario de cada equipo. Vemos aquí queda un Santa Compaña polo menos. Alpha Hawk. Vemos, non está Face Cleo, non debe ser o que abatiron. O... Acaba de morrer na tormenta Max dos catalegos. Oh! E acaba o outro catalego de rematar a... Ui, que boa idea. Que boa idea, como me gusta esta arma. O que hai arriba, supoño que é un Free Fire. Pecha esta tormenta, o Free Fire que vai arriscar a deixar que se acabe o tempo. ¡Wow! Os catalegos consiguen o seu segundo punto. 4 puntos para os Free Fire, 2 puntos para os catalegos. Wow. 4, 5, 6. Quedan 4 partidas. Atención, Santa Compaña e Platanitos, que quedades fora. Como non espabiledes. Santa Compaña e Platanitos, quedades fora como non espabiledes. Dios mío, como se está poñendo esta partida. Meu Deus, como se está poñendo esta partida. Meu Deus é unha expresión, non é por devoción. Vamos alá, bueno, Santa Compaña coñendo a situación, catalegos empezan cos esquipazos, detectados, mentras tanto, os Free Fire, como sempre, non os vemos por agora, pero son estes aquí, hombre, acaban de velos, acaban de detectalos, efectivamente, Free Fire por agora agazapados, pero que están esperando a súa oportunidade de situarse no curuto de todo, e aquí supoño que están os platanitos. Bueno, pois todos a pola Santa Compaña tumbaron a un, non pasa nada que... aí vai, mira, tumbaron a un. Antes de que revivan, xa van todos. Peidos por un lado, acaban de reventar a outro. Acaban de reventar a Alpha Hawk, acaban de reventar a Anonymous, que me parece que é a Roax, que non era capaz de quitarse o Anonymous. Se non me equivoco, solo queda un Santa Compaña. Platanitos por riba, catalegos por debaixo e os Free Fire que ainda non apareceron. Poño que chegarán para recoller as fragullas da batalla. Estarán esperando un momento, aí os vexo. Estarán esperando un momento para rotar. Por agora non se molestan moito, aí tranquilamente. Teñen unha grieta na man. Están listos. Aí os van. Aí van os Free Fire a coller a súa posición na partida. A estrategia habitual funciona moi ben polo visto, teñena controlada, non abonda só con facela, é dicir, a parte hai que ser despois bo no contra un. Saben cando facela, saben protexerse no momento de caer no alto de todo, e aparte saben pelear de cerca, non? Parece que prefiren as distancias cortas ás distancias longas, os Free Fire. Construen moi ben, en xeral. Pero atención que este platanito detrás de ti, platanito, aí non, ali, detrás, outro lado, aí. Non é por tal, ¡Hala! Gastarri acaba de salir. Estaba intentando tirar toda a estrutura dos Free Fire, que cando estaba a punto de conseguilo, ve un catalego e meteulle un escopetazo. E acaba de tumbalo. Prove
Hashtag que se leu a... Bueno, tamén iba a tirar ao seu compañeiro. Aos dous compañeiros, de feito. Ostras, que pasou a Face Cleo? Por que Face Cleo me pide... Está na partida? Oh, que caeu. Uf. Vale, despois desta partida vou parar para se incorpore Face Cleo. Despois desta partida aviso, despois desta partida paro para que se incorpore Face Leo. Vale. Vale, despois desta partida vou parar o xogo para que se incorpore Face Leo, que quedou fora. Ben, vamos a ver. Ferrico eliminado pola tormenta. Queda Remolacho. Bueno, menos mal que os Free Fire están xa clasificados, porque non molaría nada que a Face Leo que pasase quedase fora. Non sei se foi capaz xa de entrar. Penso que sí. Bueno, non te preocupes que ahora despois desta partida reinicio a tal. Bueno, vamos a ver como acaba o final. Están aquí os Free Fire controlando a situación. Bueno, é sin Face Leo. Os Free Fire fan unha nova victoria. Vou finalizar, aviso. Temos 5 victorias dos Free Fire, 2 victorias dos Platanitos. Vou finalizar para que se incorpore Face Leo, o equipo 1. Quedan aínda 3 rondas, non vos retiredes. Quedan 3 rondas, non vos retiredes. Non vos retiredes, non volvades a sala. Quedad aquí. Quedad aquí. Que entre Face Leo, pollevos cada un por favor no seu equipo. A ver se ahora pode entrar Face Leo. Creo que os platanitos... Non sei que fixeron, platanitos. A ver, poñedevos cada un no vos equipo, por favor. Face Leo, eres capaz de entrar? Sí, no, sí. Non che deixa entrar. Oi, mal rollo. A ver, que non pode entrar Face Leo. Non pode entrar Face Leo na partida. Non pode entrar Face Leo na partida. Maldita sea. Que rabia. Pois vamos ter que... A ver, Face Leo, ¿dónde estás? ¿Quién acaba de marchar? Vale, acá está Ricardo de entrar. Face Leo. Invito a partida. A ver que pasa. Tens que abandonar o teu equipo, supoño. Tens que abandonar o equipo no que estás e despois meterte na partida, ¿no? Mellor se estás ti solo. Tres platanitos. Para de matarvos, porfa, veña. A ver, cada uno no seu sitio. Vamos a ver se... Bueno, pois... Reinicio creativo. Vamos rápidamente. Ah, público. Uf, se me poño público espero que non entre ninguén, por Dios. Vamos a poñer o público. Vale, está entrando, moi ben. Volvo a poñer o privado antes de que entre alguén máis. Ben, estamos todos, falta alguén. Poñedevos no vosso sitio.
A ver, 3 por aí, 3 por aquí, 3 por aí, 3 por alá. Recordade se está Adri, non sei se estás no teu equipo. Vamos alá, quedan 3 rondas, ¿no? 5 victorias para os Free Fire, 2 para os Catalegos, son 7, quedan 3 rondas. Vamos alá, preparados, listos. Todo ben, 3, 3, 3 e 3, perfecto, sí señor. Bueno, recuperamos bastante ben. Agora vou ter, en riba vou ter para disfrazar onde vou ter. Ben, 5 victorias para os Free Fire, 2 victorias para os Catalegos. E quedan 3 rondas. Platanito, Santa Compaña, tedes que gañar, xa non vos valen 2, tedes que gañar 3. Porque con 2 poñeríades buscando os Catalegos, dixen antes que gana o primeiro que consiga as victorias que fan falta para pasar. Xa non vos valen con 2, fan vos falta 3 victorias. Platanito e Santa Compaña. Vou vos contar que os Free Fire xa me preguntaron pola mañá se as tarxetas podían ser para utilizar no Valorant. A mí tanto me ten que se utilicen no que queiran. Diz que neste caso non van ser tarxetas de Epic, entón van ser da plataforma que eles veña mellor para conseguir o gastalas no que queren, como si son en vales do Prica, vamos. Bueno, vale regalo do Mercadona, non sei. Tanto me ten. Ui. Non, pensei que ia meter un snipazo aquí pero ainda non. Ben, Catalegos, técnica habitual. Platanitos desta vez foron o centro rápido. Free Fire desta vez andan un pouco máis á vista. Non moito. Están por agora snipazos cos Catalegos. Non sei nada aínda da Santa Compaña. Non sei se estarán aquí, se non estarán aquí. Sí, parece que por aquí andan. E acochados, efectivamente, aquí está Santa Compaña. Aquí está Santa Compaña. Escondidiños, sen que se vexen nin oia moito. Catalegos acaban de progresar por riba dos Platanitos. Eu creo que por riba deles van a aparecer en calquera momento os Free Fire. Oh no, pois foron os que merriña, que cambiaron de estrategia os a Santa Compaña. A ver quen sobrevive aquí. A ver quen sobrevive aquí. ¿Cómo está esto? Hombre, ahí están os Free Fire por riba de todo, construyen para arriba. Free Fire por riba, baixa un, cos Catalegos baixaron, estaban en 3 pisos, por un momento estaban Catalegos no medio, non sei por onde dan a Catalegos polo medio, Platanitos por riba e apareceron como non os Free Fire por riba de todo, dominando as alturas como sempre, construindo altos sen ningún medo. Catalegos ahora están moi abaixo, teñen que progresar. Oi, este un platanito que se esparrou, non sei se sobreviviu ou non a caída. No, parece que non sobreviviu a caída do platanito. Santa Compaña fuxe, platanito fuxe, mentras fuxen, aí van todos os Catalegos que ven xogan en equipo, carai. Aí pero acaban de tumbar a un, os Free Fire ten altura, tumban a un platanito, perdón, a un Catalego. Temos os Free Fire arriba de todo, é que non deixan, os Free Fire non deixan respiro nunha partida, teñen todas dominadas cunha aparente facilidade. Pero bueno, ainda queda por aquí algún escondido, estás vendo.
Vamos que ver que máis hai. Non pode ver a ninguén máis. Temos que ver a Alpha Hawk 2. Pero xa o viron, xa saben por onde anda. Que acaba de entrar o cubo. Como lle entrou o cubo, por favor. Por favor, como lle acaba de entrar o Free Fire, que se fan ca súa 1, 2, 3, 4, 5, sexta victoria por 2 catalegos. Platanito e Santa Compaña, non tedes opción xa. Quedan 2 rondas. Van pasar á final Free Fire e catalegos. Vou deixar que xoguedes as 2 rondas que faltan. A ver se Platanito e Santa Compaña consiguen o seu puntiño de honra. Pero van xogar a final en breve Free Fire e catalegos. Vou aproveitar para facer un rótulo. Perdade pola pausa. Ben. Aquí morreu alguén, parece que sí. Pero aquí empezaron moi rápido as batallas. Ai, perdoa, ai, sinto. Perdóame, Free Fire, construíchesme tan rápido que me pillaste sorprendido. Disculpa. Bueno, a ver, para xa ganaches, non pasa nada. Aí sube un catalego. O Free Fire non tuveron xa paciencia, xa empezaron collendo altura. Ben, propoñen o objetivo e así tomo un respiriño tamén, porque quedan 2 partidas e descanso un pouco a voz. Vamos ver o líder dos Free Fire. Unha vitoria máis para Free Fire. Atención, porque isto xa vai ser un anticipo do que vamos ver na final. 7 vitorias para os
Free Fire, dúas para os catalegos. Vamos xogar a última desta ronda, deste grupo... No, deste semifinal, perdón. E na final enfrentaránse os Free Fire e os catalegos, solo eles dous, no mismo campo de batalla. Bueno, estánse despedindo os platanitos que teñen que marchar. De feito xa non están xogando. Bueno, pois un dos meus pronósticos que iban a estar... Os dos pronósticos, eu dicía que claro, os candidatos para a final, buena parte de Free Fire eran tamén platanitos e Santa Compaña. Os dous quedaron fora. Os catalegos, que eran posibles candidatos, bueno, nos coñece tamén como os outros dous, pero acaban de dar unha boa mostra do ben que saben xogar e do ben que se defenden. Vou anticipar xa, se me estades oindo tanto os Free Fire como os catalegos, se ao final a queredes facer a 5 ou a 9 rondas, é dicir, o mellor de 5 ou o mellor de 9. Poño 9 por ser número impar. Por si queredes facer 5 rondas, a ver, vou escribir polo chat. Se queres facer a 5 para acabar un pouco antes, perfecto. Se queres facer a 9 para que dure máis, tamén perfecto. Non sei nin que hora é, son as 6:30. Bueno, eu teño tempo, así que como vos queirades. Non vou poñer de novo en modo subxetivo. Si descanso un pouco os comentarios esta ronda. Ben, a Santa Compaña, o puntiño de a victoria de Oxford. Ui, que ben os acaba de tirar. Como acaba de tirar os dous Santa Compaños, perdón, os dous catalegos. Victoria para os Free Fire. Vamos alá. Vou finalizar. Vou poñer un letreriño de que empeza a final. Perdón pola saída bruta de creativo. Vamos poñer o carteliño, que me gustan moito estes carteliños. De seguido vamos coa final entre os equipos Free Fire e catalegos. Pregúntovos, tanto os Free Fire como os catalegos, se queredes ir a 5 ou a 9 rondas. Pregúntovos se queredes ir a 5 ou a 9 rondas. Vamos alá. Face Leo, vente para aquí. Perrico, vete por aquí. Estou
quitando, estou vos desmuteando, quitando un mute. Vale, vale, O sea, vale. ahora podes ver Vale, o hola. que decides. Vale, Vos vale. quero preguntar unha cousiña. Oes, mi madriña, que dominio da situación, da partida, da altura, de todo. Vamos a esperar que entren os catalegos. Catalegos. Sí, son os que pasaron Vale, vale. a final tamén canta vos. Vale, perfecto. Maxtor, vente. Rico e outro que non sei como era o nome, que non. A ver, catalegos. Puxar a partida que está subindo esta. Yo solo espero que no se me vuelva a caer. A ver, bueno, resolvimos bastante ben. Esas cousas pasan. Sí, A ver, tengo que limpiar el PC de una vez. ¿dónde está? Maxtor, estou che Sí, desmuteando, sí, en ello. estás excluindo. Ya invito a mis dos. Ya estamos todos. Okay. Ben, estou vos desmuteando, vale? Para poder falar con vos. Quería preguntar si queredes que al final se paga a 5 rondas ou a 9. Digo, a 5 por ser A máis 5, breve. a 5. A mí A sí, 5. O que gane 3, Sí. ganou. Para casa. casa. Vale. Sí. Moi ben. Nosotros Pois así sí. Va a ser el facémolo mismo máis. mapa del No desierto. lo sé. Facémolo máis. Como dime? Va a ser el Ellos mismo no sé mapa. Sí, o si mismo contestado. mapa de ser. Vale. Ah, vale. Ao final non funciona da bolita e ves que a la mías tipo aí unha vez molestei a un dos Free Fire, pido disculpas, pero bueno, intentarei ser o máis xa Una ganar. pregunta Intentábamos rápida, meter ese perdón. paso. ¿Los premios primero y segundo o solo el primero? Como? Es que no lo leí. ¿El premio es para primero o para primero y para el No, o segundo? No primeiro leí. ten un premio de 15 tarjetas de 15 euros. E o segundo teñen de premio os Funkos que podes ver ou no Instagram ou tamén teñen Sí? enseñado aquí en directo. Vale, Muy bien. O platanito da llama e do Orito. Hola. Muy bien, muchas gracias. Pois veña, vamos alá. Entramos no creativo, 5 rondillas, ou mellor dito que faga Hola. Hola. Ya estoy, Paga como tres me llama rondas mi a abuela, es Gana. lo que estudie. Vale. Perfecto. Pues venga, chicos, el mejor Final de tres. entre Free Fire e Catalegos. Pero es el mismo mapa. Sí, Sí. o mismo mapa. Esto vai ser táctica contra táctica. Dos equipos moi tácticos. También Hay que silenciar a- Sí, a Task. Venga, Task, un placer. Sí, expulso vos como sempre. Entrades, cambiades equipo 1 para Free Fire, equipo 2 para Catalegos. Vale. Vale. Muy bien. Hasta luego. Bueno, chicos, ellos van a ir culito con culito, ¿eh? Sí, las partidas van a ser rápidas. Sí. Hola. Vale, cambiadevos de equipo, por favor. Equipo 1, Free Fire. Equipo 2, Catalegos. El equipo 2. Acordemos, Selección y equipo luego- 2, Catalegos. Ya. Equipo 2, Catalegos. Vale, pues ya está. Team Catálogos. Voy a poner no chat de equipo porque non me escoiten. É un equipo 50 antes de que me descanso. Señoras, señores, niños ratas, empreza a final do primeiro torneo rianxeiro de Fortnite entre os Free Fire e os Catalegos. Os Free Fire no equipo 1 ca skin de Midas Old, foto bailade. Equipo 2 os Catalegos, falta un? No, equipo 2 os Catalegos ca skin de Ruby Sombra, creo que é. E cando queirades empezamos. 3, 2, 1. Adiante. 5 rondas, o que gane 3 faise co torneo de Fortnite. 3 tarxetas de 15 euros nun caso para gastar no Valorant. No outro non o sei. E segundo premio 3 Funkos do Fortnite.
Agora digos, non sei se eles o saben, xa o descubrirán, que empezan un fronte aos outros. Os equipos non están 1, 2, 3, 4 seguindo o sentido das agullas de reloj ou o contrario, sino que están cada equipo nunha extremo, é dicir, están un frente aos outros. Pero os Free Fire xa viñeron aquí a tomar posición rapidísimamente, son rápidos como allos. Bueno, os allos non son rápidos porque creo que non se moven. Tampouco os pepinos. Non pode ser rápido como un pepino, que como me xeron unha vez. Pero son rápidos como a los de los lados. Ben, os Free Fire aquí, os tres xuntiños, van a empezar a aplicar a técnica de un despista. Hombre, xa empezamos ca pistola de plasma, que me gusta para esta xente que construye tanto, pero que ben a coñecen, que xa saben esquivar perfectamente e que quedaron a un fío de caer, pero xa teñen a construcción. Non está unida aquí, non? Sigue pendiente dun fío. Non pasa nada, que xa uniu aí o Free Fire que faltaba, uniu no que os demais. Bueno, e a batalla xa é evidente, é dicir, o haber dous equipos non van a andar con cara ya, é dicir, non fai falta moita máis estrategia que ir e partirse os piños uns aos outros. Un saltiño aquí que dá un dos Free Fire. Un Free Fire, un catalego por aquí. Por agora toda a xente inteira. Creo que non morreu ainda ninguén. Está a xente moi desperdigada porque un Free Fire este aquí anda xente polo aire, outra grieta. Aquí alá un catalego perdido que ahora creo que sí que acaban de tumbar a un catalego. Acaban de tumbar a outro catalego. E vamos a respawnear porque xa está catalegos. Primeira victoria para o Free Fire. A ver se se mantén a tónica da semifinal. Bueno, apostaría polos Free Fire. Hai un nivel moi grande aí. Os catalegos son bons, pero os Free Fire son moito Free Fire. Os Free Fire son moito Free Fire. Ben, agora os catalegos parece que quedan aquí un pouco máis recollidos, pero os Free Fire xa están na súa posición do medio e, bueno, máis ou menos como sempre. Os Free Fire reparten armas, perdón, os catalegos reparten armas, os Free Fire coen rapidísimo e progresan rapidamente. Eu creo que con que atopen unha boa espase de fixarme no luta, verdad? Non me estuve fixando, pero o sonido era de espase. Un bo sniper, se nunca pode fallar. Atención aquí a este momento envolvente. Xa o viron, non sirveu de nada o movimento envolvente. Spameadiña dos catalegos, cuidado que es un tipazo. Temos aquí un catalego, outro, outra vez a pistolita de tal. Bueno, estos Free Fire non lle supón maior problema. Bueno, está fixo bastante destrozo, pero nada. ¿Cuántas pistolas? Me parece que aproveitaban para coller todas as pistolitas de plasma que puideron, porque saben que os Free Fire construen, acaba de caer un dos catalegos, os Free Fire construen moi ben. E unha das formas de sacalos de aí é utilizando a pistola de plasma. Eu, de verdade, creo que hai certa impotencia xa por parte dos... A ver, non? Xa o liquidou, si. Creo que hai certa impotencia por parte dos catalegos e creo que xa dixeron vamos aquí por rondas porque isto vai ser breve, dame a min que isto non vai durar moito. Creo que son conscientes de que os Free Fire son moi superiores. Segunda victoria para os Free Fire. Quédalle pouco a isto, a verdade pareceme complicado. Se o tomáis equipos igual sí. Igual os catalegos poden aproveitar aí o momento para
para... Bueno, ao final entre que hai varios equipos e tal, pois a confusión entre que caen algúns membros, entre que están faltos de vida, é máis fácil o mellor quitar os Free Fire, pero nunha partida de igual a igual parece moi complicado. Atención que este Catalego xa desesperado intenta coller posición, atención que intenta coller posición, xa empezamos co combate, acabamos de empezar e xa están peleando un Catalego cun Free Fire intentando ganar a altura, pero non é un Free Fire, son dous, chega un Catalego pero igual xa chega tarde. O terceiro Catalego desde abaixo, un Catalego tumbado, outro Catalego por riba, poderá con el, spameadiña do outro Catalego contra Free Fire, e a ver quen gana aquí, acaba de levar, ui, que sigue metendo dous, meteron seguido no cubo, sigue uno Catalego tumbado, moi impresionante, teria que facer o Catalego que falta para darlle volta a esta situación. Señores, o moito cambia isto, o Free Fire van ser, ademais son os tres que podo ver, os Free Fire van ser os gañadores do torneo e van conseguir 3 tarxetiñas de 15 euros para o Valorant, e os Free Fire non deron opción a nada, e convírtense nos gañadores do primeiro torneo rianxeiro de Fortnite. Que nivelazo dos Free Fire, que non deron opción en ninguna das rondas nas que xogaron a que ninguén fixese casi ningún punto. Ganaron prácticamente todo. Vou ver se falo con eles. Hola a todos. Hola, no, estes son os... A ver se invito os Free Fire a... Vídeo para aquí. Ai, non sei que fixo. Hola. Sodes os Free Fire? No, confundíme. Sí, somos nosotros. Les voy a decir que se cambien a este chat. Vale, vuelvo a ver. Bueno, yo me tengo que ir. Ok. Vale, Joselillo. Venga, Algo dan, José. no sé lo que dan. Hola. Chao, chulo. Hola. Bueno, xente. Hola. Ahí estamos. Se cambiaron aí. Dios mío. Gritamos demasiado a la última ronda cuando ganamos. Sí. Bueno, non vos oín, así que non pasa nada. Ya. Bueno, Qué pois, normal. oes, parabéns. Gracias. Wow, impresionante, non deixaste de opción a nada. Moi ben. E Catalegos, bueno, non vos coñecía a pouca sorpresa por eso, por non coñecervos. E moi ben tamén. Nada, falo despois con vos por privado polos premios, sabedes que tedes 7 euros, me parece que son para o... espera que quere vir, que rico. Me parece que son para o Valorant, non? Sí, yo la veo usar en Valorant por lo menos. Ben. Creo que él la va a ahorrar. Por outro lado, os Catalegos, onde están? Bueno, Hola, que tal? Quen eres? Hola, ¿qué tal? Maxtor. Max, bueno, pois sabedes que tedes 3 punkos do Fortnite, que vai xa veremos xa faremos para como vamos chegar. E nada, encantado de que participarades. No, se me fue la Aquí por organizarlo. Un placer. Xa vos digo a todos, isto vos aquí entre todos que organizamos algunha cosa máis, pero máis xente, por favor, que solo moito. E con algún código creador facer destas cosillas que se poden facer e cosas. Grazas a todos, grazas a todas, hasta a vindeira. Venga, voy. Tampouco nos pasemos, Tampouco nos pasemos. ¡Oh! Mira canta xente, está volvendo todo o mundo. Está volvendo un trío Midas. Bueno, non sei quen eres, debe ser amigos, non sei. O conto, un momento, teño aquí un carteliño de los campións, os Free Fire. Aquí está o carteliño que faz o fishing. Activo cámara. Grazas a todas, grazas a todos. Non mirei aínda canta xente teño aquí no xa mirei cantas visualizacións tuve, non teño idea. Vou intentar facer o sorteo agora. A ver se me sae. Vou tardar un par de minutos en preparalo, vale? Vou intentar sortear o chaveiro do
un chaveiriño do Fortnite. A ver se consigo facer agora o sorteo en 2 minutos. Se marchades non pasa nada, porque entre a xente que en fora xa falarei con el polo Twitch. Entre a xente que puxo participo no Twitch durante o torneo, vou sortear ese chaveiriño. Se o consigo, se en 5 minutos corto todo, que non fui capaz de facelo ainda, que farei. Grazas a quen patrocinou os premios, Rod, Ramón Oscar Tubío, tenor de electrodomésticos, e están co Xacobiño, xacoludo.com. Moitas grazas. No vindeiro xa vos direi tamén se queredes, pero bueno, xa onde fixestes, moitísimas grazas. Vou cortar sonido un momento, vou poñer de seguido sorteo, vou cortar sonido durante un ratiño e intentar facer o sorteo, vale? Vémonos en 5 minutos. Bueno,
estamos aquí de volta. Xa teño todo listo para o sorteo. Sinto pero a xente que como puxo participo despois de que dixera que iniciaba o sorteo non entrou. A verdade que sinto moito, pero está o que se está. Mais porque xa tiña a lista sacada a lista dos que dixeron participo non. Entón, vou poñer aquí a pantalliña do sorteo. Xa sabes que non hai trampa cartón, é un programinha que fixen eu mesmo e funciona ben. Temos que entran no sorteo Anxo 011, Cuco Chombo 10, Astarri, Lin Carvaxales, Mario C. Rodríguez 06, Raf 118, De Domus e Gerai 17. Teño que decir que creo que o único que non participou nas partidas foi Raf 118, non participou no torneo, creo que dos que están é o único que non participou no torneo, así que de verdade espero que lle toque a él. Pero si que toque casualidade, de verdade que non fixen ningún tipo de tal. A parte do que lle vai tocar, fixen unha listaxe de reserva por si a persoa que lle toca non o quere, pois pode pasar así. E aí vai o sorteo, creo que se está vendo, deixa de comprobalo, sí. Está subindo tamén, sí. Vamos alá. Vai, home. Hasta ali acaba de tocar o chaveiro. Bueno, parece de coña. Atención porque tocoulle o chaveiro a Hasta ali. Pero o primeiro suplente Gerai 17, que é outro dos platanitos. E o segundo suplente Anxo 011, que é outro dos platanitos. Non me digas que non é casualidade, de verdad. Non teño preferencia por platanitos, en serio. Pero é o que sei. Hastardi, Gerai, primeiro, Hastardi tocou o chaveiro. Se acaso non o queres, levaría o Gerai. Se acaso non o queres, levaría o Anxo. E se acaso non o queres, levaría o Rapsu 118. Se non, bueno, o mismo De Domus, Coco Chombo, Lin Carvaxales e Mario Pes. De verdade que non é favoritismo os platanitos. Eu quería que levara Rapsu por ser o único que non participou no torneo, non por outra cousa. Pero o que tengo a azar é eso, que totalmente a voleo. Pois nada, con isto sí, acábase o torneo, o primeiro torneo rianxeiro de Fortnite. Moitísimas grazas, subironme as visións un montón, e de verdade falarei con todos vos para organizar entre todos algún novo torneo, liga, o que queirades, en horarios que nos veñen ben a todos, etcétera. Arri outra vez, non podo creer. Veña, moitas gracias, chao. Sede felices, portadevos ben na Guadalupe, mantede as distancias, as mascarillas, non pinta de la mona, isto está acabando, pero hai que facer uns pequenos esforzos máis pola pandemia, vale? Grazas a Rod, grazas a Xaco Libro. Non me gustan as despedidas, pero me vai ser que despedir. Veña, graciñas, chao, chao.